persona. Comezo dando as gracias a María Xosé, naturalmente, non solamente por todas as moitas cousas que se van decir ao longo desta sesión e as moitas que quedarán sen decir, porque non haberá tempo para todo, pero tamén, de maneira moi especial, por aceptar compartir connosco o día do seu aniversario. Bien, encantada. Continúo cos agradecementos para todas aquelas que fixestes posible a xornada de hoxe, non solamente tamén a preparación do libro e a xornada, senón as que estades aquí presentes neste momento e tamén as que nos seguirán ao longo da tarde desde a distancia. Sen ese afecto que se reúne alrededor de María Xosé, pois isto non sería posible. Nós estamos realmente moi contentos de que realmente se estea producindo desta maneira. Debo decir, por outro lado, que como Consello da Cultura Galega é unha honra que aceptarades compartir connosco tamén a xornada de hoxe. Sen máis, doi a palabra a Carme Adán como coordinadora do CEDIF para que presente moi brevemente a xornada de hoxe, porque non hai que sacarlle protagonismo ás protagonistas de verdad. E logo María Xosé terá a oportunidade de decir unhas palabras, ainda que agora mesmo está dicindo que non quere, pero quererá, supoñemos. Boa tarde, amigas. Qué contentas estamos, qué nerviosas estamos de estar aquí compartindo este momento tan emotivo. Antes recordaba coa presidenta que para nós, bueno, que éramos novas fai, non sei, 4 décadas, pois era como unha sefaza, non? Como dirían agora pois as mozas e os mozos. Realmente habíamos, pois aí non era... Eu cando cheguei a Vigo e había no 4x4, nas conferencias, era unha cosa así estupenda e máxica. E hoxe, pois, aquí queremos rendirte homenaxe a ti, a túa obra, a túa trayectoria, a todo o que nos ensinaches, a todo o que nos fixeches pensar, a todo o que nos fixeches debatir, as veces que nos enfadamos contigo, as veces que discutimos, as ceas, os viños, bailes, moitas cousas, efectivamente, porque como se ao longo da xornada iremos facendo, pois iremos vendo que significa pensar e vivir en clave feminista. Moitas grazas a Marga e a Elena por ese superesforzo que fixeches para que hoxe teñamos esta colgada xa en PDF a reedición de Recuperemos as mans e de Evidencias e pois, en breve, a semana que ven ou a seguinte, a teremos xa en papel. A verdade é que hai un traballo de fondo e un esforzo porque considerábamos que era moi importante que 45 anos despois releamos, pensemos sobre textos tan pioneiros e tan fundamentais para a cultura feminista galega como son Recuperemos as mans e como son Evidencias. En moitas ocasións falamos das ondas do feminismo como importando esa forma de dividilas que teñen desde a perspectiva anglosaxona ou incluso dentro do Estado español, esquecendo que as nosas ondas son distintas, que as marcamos nós e que tivemos autoras en todos os ámbitos, pensadoras, que marcaron esas pautas, acompañadas sempre, evidentemente, polos movimentos da rúa, polo movimento feminista, polo sindicalismo e tamén a veces acompañadas, a veces enfrentadas coas organizacións políticas, non? Que iso é o transformador. Si que a nosa proposta dende do Consello da Cultura Galega e que as obras están aí, fiquen aí para que as leamos e hoxe solamente podemos decirle a María Xosé parabéns e moitísimas grazas por todo, por vivir a galope e por estaros aquí. Bueno. Llévame isto, me pesa mal. Bueno, moitas grazas. Non esperaba isto, a verdade. Eu viñen, como sempre, despistada e non esperaba que tuvera este recibimento e esta acollida vosa que para min é maravillosa, emocionante. Bueno, non sei, a min tocoume ser das primeiras porque por edade e tamén por curiosidade, por moitas razóns. Eu era feminista, eu creo que xa desde pequena, e tocoume, pois, nese momento, ser unha activista do feminismo galego.
e sei que o son e me sinto moi contenta e moi orgullosa de selo, a verdade. E de todo o que tuve ao redor sempre houve moitas mulleres encantadas de colaborar, moitas mulleres feministas ao meu redor e fora de min, e todo moi ben, o sea, eu estou contenta. E tamén estou contenta do feminismo galego porque sei que é especial. Con isto non quero decir que seamos nos maravillosas, pero a mí me consta, porque tamén andaba por outras partes de España, que o feminismo galego tiña unha característica e unha forza que non era fácil encontrar noutras partes. E por iso vos dou as gracias a vos, as vosas nais e as vosas fillas, que, en fin, non sei, eu digo que agora as que están comigo son as miñas netas, porque o mellor son as que comprenden mellor o que eu escribín ou o que eu dixen, máis que o mellor as miñas colegas, que non sempre foron moi compañeiras en certos momentos, non? Pero, ben, pois todo está moi ben, todo é maravilloso. Galicia é unha parte de España, pero moi diferente. E creo que tamén o feminismo galego ten as súas características. Non quero pasarme aquí a hora de tal, porque non son unha persoa que alardee do que teño, nin do que me rodea, pero creo que é certo que o feminismo galego ten a súa maneira, ten o seu estilo e me parece moi interesante, a verdade. E nesa medida, pois, douvos as gracias a todas, e únome con todas neste aspecto que é a defensa da igualdade das mulleres, non? Que é o que ten que ser e o que xa está sendo. E nada máis, pois moitas gracias e moitos bicos e nada máis. Déjame un momento para sacar las cosas, porque después de tantas emociones, esto es como... Vea, digo, temos o libro con algo que nos ponen aquí. No temos o libro colgado. Na página para ponerlo aquí. Temos o libro colgado para poner aquí. Sí. Vale. Con un montón de libros, ¿eh? Espera, que no se escoita aquí. Espera un momento, Inma, que van a ver si está el libro colgado. Boa tarde. Parabéns, María Xosé. Bueno, imos dar comezo a sesión de reflexión, que é a mellor maneira para celebrar a unha feminista e a unha intelectual como María Xosé Queizán.
E a primeira intervención vai ser a cargo de Carme Adán, que é a nosa coordinadora do Centro de Documentación e Feminismos do Consello da Cultura Galega, sobradamente coñecida e recoñecida por todas vós, feminista, filósofa, tamén intelectual, e vai a facernos unha reflexión que sitúe o pensamento de María Xosé Queizán pois para logo dar lugar pois, á reflexión, ao debate e á presentación do libro e dos ensaios do libro. Así que nada, deixo-vos con ela. Moitas grazas. Boa tarde de novo a todas. Imos a colocar aquí a publicación para que este presente, que, como sabedes, hoxe conmemoramos pois, esta reedición. Como vedes, as jornadas tenen tres partes máis teóricas. Eu vou a facer unha reflexión a respecto fundamentalmente de recuperemos as mans e do que significa recuperemos as mans. Marga Doval falará a continuación e, por último, Elena González, xa tamén como editora desta reedición, e pecharemos con cinta adhesiva e escoitando as palabras musicadas de María Xosé Queizán. Quería comenzar coa importancia. Decía María Xosé Queizán que pensar ten un risco, e para as que vimos de filosofía, e aquí temos outra pensadora tamén na sala, María Xosé Agra, isto de que dúas María Xosé sean os piares do pensamento do feminismo galego, nos ten que pensar se a combinación María e Xosé teña algo que ver co logos, pero vamos a deixalo aí. Falaría da ausencia do pensar. Entón, combinamos hoxe, no momento que estamos, en este 2025, a necesidade, o risco e a ausencia de pensar. E queríamos, como sinalei antes, facelo dende esa sensación que a veces nos custa traducir en palabras, pero necesaria de ver as pegadas que hai no feminismo e no movimento feminista galego. Como chegamos aquí, quenes foron eso que en moitas ocasións chamamos pioneiras, quenes foron tamén, a pensadora África López sempre fala de segundas filas, terceras filas, todas, como se teceu o feminismo galego. E a idea que quería defender, coa que fa unha pequenísima contribución á presentación deste libro, é que, cando lemos os escritos de María Xosé Queizán, sentimos e vemos que o pensamento feminista emerxe do corpo. E que significaría, ou que quere significar, eso, que o pensamento surra do corpo? En primeiro lugar, a filosofía feminista é necesaria porque nos dá capacidade para deconstruir as relacións que están e tamén para construir ou pensar novos mundos. E justamente en este texto, eu non vou a utilizar o texto que, como vedes, xa está colgado, vou a utilizar a versión que teño, a original que comprei en unha librería de Vigo e que me acompañou en moitas ocasións e que teño citado en moitas ocasións. Nada máis comenzar, Recuperemos as mans, este libro publicado en 1980, Queizán deixa moi claro cal é o obxectivo do feminismo e ela di o obxectivo deste libro. Que ela di exactamente intentar analizar a nosa forma de explotación. O obxectivo é este. E vou a utilizar un método, segundo punto, di fuxir das abstraccións e empregar conceptos reais. Este é o adro que dá entrada a este texto e que atoparemos reiteradamente na obra de Queizán. Por exemplo, outro dos textos que somete a análisis o pensamento feminista como é Antinatura. E é importante que nos deteñamos en esta idea da primeira, poder analizar a nosa forma de explotación. Por qué? Porque era plantésase desmontar o canon do pensamento filosófico, como están facendo en ese momento, 1980, moitas das autoras que dende os másters moitas seguras de igualdade de xénero, dende as facultades de filosofía, de filoloxía, de literatura, estudiaríades despois as autoras que, digamos, son pioneiras de esa filosofía feminista, de esa ciencia feminista, economía feminista, teoría da literatura feminista. E
vai a facelo dende esta, bueno, esta sorpresa que nos parece cando nos achegamos a ela de fusir das abstraccións, criticando ao mesmo tempo o capitalismo e algo que nese momento moi vicente de debate entre a esquerda nacionalista e os partidos de esquerdas, que é o marxismo. Dai que cando ela se plantexa en Vivir ao galope, a sorpresa, el cito textualmente, o duro golpe para min na medida en que non houbo unha reacción como eu agardaba. Só silencio acompañou a publicación. Un silencio que pasaría a ser a tónica xeral alrededor de canto eu escribía ao longo dos anos. É dicir, un texto fundacional sobre os aspectos básicos ou os conceptos do feminismo que critica ao mesmo tempo capitalismo e marxismo, e a propia autora escribe Vivir ao galope, que o que se atopa é ese silencio. A presidenta do Consello de Cultura Galega, na presentación do libro, falará sobre ese silencio e sobre a necesidade desas palabras que quizá nos daría e que celebraríamos en todas as súas festas da palabra, primeiro silenciada, pero despois a palabra, digamos, que berra. Quero determe en esta idea fundamental de abstraccións versus conceptos reais. Abstracto, fronte a concreto, mente, corpo, obxectivo, subxectivo, cultura, natureza. Quero indicaros que seguramente para a xente máis moza que está aquí parecerálle, bueno, case unha obviedade que estemos dende a teoría feminista falando destas dicotomías. Estamos falando dun texto que en 1980 nos plantexa justamente a importancia de deternos a analizar estas categorías e la dicotomía que se supón entre elas. Que ocorre con ese pensamento abstracto que quizán vai debullando dende o idealismo, a crítica a Platón, bueno, a todos estos señoros, sabedes, da filosofía, e que chega hasta os señoros da filosofía de esquerdas, como Marx e Lenin, a todos os vai a culpar dese idealismo que non ten en conta o concreto. Rescata o epicureísmo, é certo, eu diría, como estamos vendo agora dentro do feminismo, Spinoza, Simone Weil, e chegando hasta agora, veremos a feministas como Judith Butler, Donna Haraway ou Sara Ahmed, como recollen estas ideas que tamén están no canon da filosofía de centrarse na experiencia, centrarse no corpo como esa fonte de coñecemento. E justamente recollo aquí tamén unha frase que me fixo pensar moito cando estaba relendo estos días, Recuperemos as mans, e Sina Veiga, compañera tamén do CEDIF, se pregunta como mudar as significacións que foron recibidas, o fai na súa novela ensaio, o teu perfil na miña sombra. Pois justamente isto é o que Queizansa nos arrastraba a través destes textos, e ela fala de que os conceptos recibidos, claro, son unha trampa. Isto nos leva a unha famosa frase que todas coñecemos, como desmontar a casa do amo coas súas ferramentas, que leímos en reiteradas ocasións. A di, solamente podemos facer crítica do idealismo, crítica do marxismo, e desde aí someter a debate a noción de clase, a noción de reproducción, a noción de traballo asalariado en esa noción de reproducción, produción, a sexualidade e a familia. Eu vou a centrarme fundamentalmente en clase, reproducción, producción e familia, porque as miñas compañeiras van a tratar máis o tema da sexualidade e o tema da relación coa nación e con Galiza, porque, como decía ao principio, efectivamente, no feminismo galego, dende os seus inicios, ten un vencello e un debate sempre non das mulleres como unha abstracción, sino das mulleres galegas, da relación das mulleres galegas coa situación e co traballo que realizan. A noción de clase que critica en esta obra, podes facer unha idea, está en consonancia coas autoras marxistas do momento, totalmente en consonancia. Non somos unha clase, debate aquí Queizán, non somos unha clase, porque non podemos cambiar de clase,
porque estamos naturalizadas. É dicir, ni tan siquiera podemos abandonar a esclavitude con esa emulación que fai co concepto de esclavitude, porque a nosa conceptualización é realizada a través desa naturalización. Somos vistas desde a abstracción, por iso temos que pasar a pensarnos dende o concreto. E onde está esa orixen, ou cal é o elemento central que colle María Xosé para irradiar ou para facer a crítica? E colle un elemento como é a familia. E aquí, justamente, hai un punto cego na tradición da esquerda, pero na tradición de pensamento, en concreto, aparece varias veces Marx e Lenin nos seus textos, e tamén hai un punto cego na propia tradición dos partidos de esquerdas. Por qué? Porque a familia é como se define as mulleres e, en cambio, é o que usan os homes. Isto aparece textualmente no texto. E me parece moi interesante porque neste momento, nos anos 80, unha parte importante da teoría feminista estaba introducindo esta noción ou esta crítica a que ocorre cando asumimos que o que temos que facer únicamente para liberarnos, cara a liberación, recordades que remata así Simone de Beauvoir o último capítulo do Segundo Sexo, é apostar por a independencia económica. Pero que pasa coa independencia económica? Intuye e nos expresa aquí María Xosé Queizán que leva moi aparellada unha incorporación ao mundo laboral. Unha incorporación que esa fora previa. Temos os textos de Flora Tristán do 19, que tamén se le olvidou a Marx, non lelos, que os lera, citalos, porque, bueno, hai constancia de que lera e debatira Unión Obreira e que non aceptara a relación das mulleres, digamos, as mulleres proletarias e o seu posto na familia. Pois justamente aí é onde incide María Xosé Queizán. É dicir, que ocorre aí con esa incorporación ao mundo asalariado e ao mesmo tempo as relacións de reproducción que se dan en un ámbito privado, que en ese momento se está tematizando. Temos aí a Carol Pateman, esa relación do público e privado, que tamén en reiteradas ocasións veremos nos textos de María Xosé Queizán e que María Xosé Agra incorporou ao pensamento feminista do Estado español, pero o vemos tamén en Jonas Dottir. Recordades ese texto que nos preguntaba, importa o amor, non? Ao capitalismo, pois sabemos que sí, porque aquí estamos traballando por amor dentro das casas e supercontentas de facelo. Esa pregunta sobre cal é a relación, que é a reproducción, está centralmente xa definida nos textos pioneiros de María Xosé. E eu traía algúns textos, por exemplo, de Hilary Rose ou de Nancy Harstock, que son autoras para mí coñecidas, seguramente para vos, pois igual non tanto, porque proveñen da tradición anglosaxona, pero son pioneiras no que se chama epistemoloxía feminista. As dúas son de corte marxista e as dúas fan a mesma crítica ao marxismo. É dicir, como é posible que se emule reproducción, que é un traballo a longo prazo, con vínculos emocionais e con un obxectivo vital que non é o mesmo que facer un coche ou unha mesa, unha cadeira, co traballo de produción. E como despois, además, vimos que é unha incorporación, abro paréntesis, das políticas públicas de igualdade, nos deu moitísimos problemas. Porque vamos a dicir, como chamamos? Conciliación. Despois, conciliación non valía, porque quen concilia? Correspondencia, que é unha palabra así como sacada das matemáticas, que é corresponsabilidade, pois pai e nai son corresponsables. Todo o problema para teorizar despois a conciliación, que chegamos a ideas, por exemplo, teñen que estar os nenos en escolas infantis polas noites, temos que levar as persoas maiores ás residencias, que facemos coas persoas enfermas, é dicir, todo o que se chamou coidados, todo o que se daba en un ámbito doméstico e familiar con certos vínculos, e que vemos, que o Estado tamén o incorpore. Como? É unha produción máis. Xa María Xosé dice, non é exactamente o mesmo. Non o podemos incorporar, os estamos vendo como estamos incorporando, como
se fan das escolas infantís, dos cuidados das persoas maiores como nichos de mercado. É dicir, como cunha linguaxe absolutamente capitalista ao extremo. Coidamos persoas como podíamos estar coidando en moitas ocasións os setos. É dicir, entendemos dentro da lógica da produción. E esta crítica, esa sutileza coa que Queizán nos dice, cuidado, non son o mesmo produción e reproducción, xa nos alertaban moitas autoras. Eu traía unha cita para que me creerades, de Nancy Harstock, que es unha autora americana marxista, que defende a idea de que o traballo das mulleres e a súa relación material configura unha diferente forma de ver o mundo. Estas experiencias e estructuras psíquicas diferentes son reforzadas polos patróns diferenciados da actividade do home e da muller, requerida pola división sexual do traballo e tienen a súa réplica na epistemoloxía e na ontoloxía. A diferente actividade vital do home e da muller na sociedade de clases conduce, por unha banda, cara a un punto de vista feminista e, por outro, cara a masculinidade abstracta. 1983, 3 anos despois do libro da nosa feminista. É unha idea semellante, é dicir, que ocorre coas nosas mans e con nosa corporalidade e con noso traballo, que situación epistémica e ontolóxica produce. Traía aquí tamén, nese momento, outro dos textos que seguramente moitas de vos coñecedes, de Jaime Fraises, como Los dos gobiernos, La familia e la ciudad, onde tamén se nos plantea este problema. É dicir, a familia como un espazo onde María Xosé determina aquí imposible de liberación para as mulleres. E leo, por exemplo, di Queizán, os creadores do marxismo razoan logo dun xeito antimarxista ao afirmar que o proletariado levaría a efeito a supresión da célula familiar, base da propiedade privada e do Estado. Sendo a familia a base directa da explotación das mulleres e a división do traballo que provoca a nosa marxinación, somos as mulleres as únicas interesadas en destruíla e as únicas que podemos levar a cabo esa transformación profunda da sociedade. Ves a crítica, non? Claramente, e a posición que establece Queizán. É dicir, é a familia vinculada a ese espacio da reproducción e a ese traballo que se fai, imaginades, en todo o texto aparece invisible, obligatorio, de servicio do corpo, con as derivadas moi interesantes que nos vai poñendo Queizán a respecto da sexualidade e do uso dos corpos por parte dos homes das mulleres, e incluso esa crítica que nos podemos imaginar por que non deu debate, sino silencio, ao marxismo como unha masculinidade abstracta que non asume as relacións que se están dando dentro do ámbito privado. Un pouco máis adiante, volve sobre esta idea, así para que os partidos de esquerda, digamos, pensaran un pouco, os partidos de esquerda van desde a defensa rabiosa da familia e da falocracia máis rígida a posicións máis tolerantes e a unha certa transisencia. Os militantes machos militantes viven sempre unha contradicción entre os seus principios políticos e os privilexios cotidianos que dentro da familia e só por seren homes lles facilita o sistema, facendo amigos, María Xosé, porque evidentemente esa crítica, xa non é unha crítica á teoría política ou ao marxismo como perspectiva filosófica, sino unha utilización por parte dos propios partidos das relacións que se establecen coas compañeiras en un momento que todas coñecedes moi importante de debate respecto da doble militancia, de todas as escisións que van a existir no movimento feminista e unos debates moi importantes que teñen un contexto moi concreto e onde María Xosé nos dá pistas conceptuales para entender a que se está referindo cando fala dos privilexios que, dende a esquerda, se manteñen a través da familia e como a familia é tan importante para o propio capitalismo
pero que teñen que ser as mulleres a que transformen esa noción de familia. Por qué? Dirá, bueno, a través de unha nova noción do material, do materialismo, analizando os erros que existen no ideoloxicismo. E esta é unha aportación moi importante nese momento, e eu, se me permitides, diría que chega hasta nós. Diela que as mulleres somos as más do mundo. Eu intentaba, porque sei que o seu tempo é escaso, traía dous exemplos para que pensáramos esta aportación, esta idea de María Xosé Ose. Claro, cando volvemos aos textos de Queizán, que decía Elena González, bueno, pois que desenvolve un ambicioso proxecto literario que tenta demostrar que as escritoras poden abordar calquera tema de xénero. Toda a súa obra constitúe un exercicio que roza dos carreiros negados, demostrando que as mulleres teñen a palabra e unha visión outra do mundo. Elena González di isto en Elas e o paraguas totalizador. Efectivamente, pero para ter esa outra visión do mundo necesitamos desmontar aspectos fundamentais que construíron o noso pensamento e tamén as nosas relacións psíquicas e emocionais de relación cos demais. Esa parte de todo o psiquismo que moitas autoras se van a basear nos textos das autoras marxistas para ver, por exemplo, a teoría das relacións sexuais de Evelyn Foskeller, esa necesidade de moitas ocasións de poñer en valor o que nos entendíamos como susceptividade e mostrar que a obxectividade non é a separación do suxeito do obxecto, que a obxectividade pode ser o poñerse de acordo, que a obxectividade pode ser o chegar a través do diálogo. É dicir, bueno, aquí hai moitas derivadas que durante estas 4 décadas se foron establecendo. Pero quería quedarme, porque teño aquí rematando, con unha idea importante que además deixo aí votando para o debate. Releía os textos de Queizán, relendo aquí a unha autora nova que fala sobre o colapso feminista, bueno, a batalla online diela sobre o futuro do feminismo. E Alice Capdere. Esta autora fai unha revisión por toda a internet dos diferentes grupos de mulleres conservadoras, ou iso que elas se denominan feministas conservadoras, as que queren volver a unha vida no fogar, as trade wife. E, bueno, elas tienen un argumento que podemos someter a debate, que se o feminismo é elixir e o eliso estar no fogar, porque o traballo non nos libera, o traballo nos somete a dobles jornadas, nos somete a unos sueldos moi precarios, as feministas que nos precederon se equivocaron, non está a liberación na liberación económica, sino que a liberación está en ter tempo propio e boas relacións emocionais. Esta é a súa postura e a súa defensa. Bueno, millóns de mozas e de chicas siguen a estas influencers por Instagram, por TikTok, podes lelas, son interesantes como elas argumentan iso. Bueno, de feito, por exemplo, que fai esta autora é analizar como utilizan todas as novas formas de comunicación, fundamentalmente TikTok, para mostrar o contentas que están, o felices que viven, todos os aparatos tecnolóxicos, electrodomésticos que utilizan nas súas casas, cunha estética en moitas ocasións de volta as amas de casa dos 50 americanas, as recordáis que se ponían así todas, que estaban aspirando super estupendas e moi ben peinadas, e din, bueno, porque o fogar non é opresión e o traballo non é liberación. Ese é o seu lema. E aí, nos propoñen esta volta, ou esta revisión. Lendo estes dous aspectos, me acordaba dun texto, e perdonade que introduzca aquí unha cuestión personal, para min, na miña trayectoria feminista, foi moi importante coñecer en directo ou ter despois amizade con María Xosé Queizán. E isto foi a través dun grupo de compañeras de profesoras de filosofía que nos juntábamos a debatir textos.
nos tomamos as Simonas, bueno, as Simonas de Beauvoir, era unha broma que teníamos en aquel momento, tendríamos que modificarla y tunearla, pero bueno, en este debate de textos pues coincidimos con Queizán, algunas están aquí, otras non puderon vir, unha das que nos pudo vir es Mercedes Expósito, porque, bueno, ten a nai mal, pero sí que ela ten un libro que vos recomendo que se titula Da Garzón a Pin-Up. Eu lle decía onte, mandaba un WhatsApp, e decía, mira, e que estou volvendo a reler, estou lendo as cousas que dicen estas de la vuelta a la vida tradicional, e digo, buf, é que a historia sempre nos sorprende, ¿no? Mercedes Expósito analiza como a Garzón era unha muller incómoda, pues que se cortó el pelo, que pensaba por sí mesma, que para el modelo de la época pues, nos puede parecer que era súper andróxena y que estaba muy bien, pero non a veían así. E me pareció moi interesante, porque es la mala memoria, que a veces relendo unha cousa dela que decía la Garzón de una época anterior había significado la independencia y pese al escándalo que levantó su corte de pelo, pese a su cuerpo móvil y deportivo y a las condenas que despertaban unas maneras que se leían como formas degeneradas y masculinizadas en las mujeres, su propuesta de confusión de sexos se tomó en serio y se debatía acaloradamente durante el periodo de los años 20, reconociéndose la emergencia de este tercer sexo andrógino y asexual. Fue un tiempo en que aún se podía desoír y conjugar las voces que alertaban de que la sociedad entera se arriesgaba al colapso civilizatorio si naufragaba el orden de los dos sexos. Mismo título que utiliza colapso feminista, ¿no? Al colapso para poner en cuestión os diferentes xéneros. E, como vos decía, le mandaba por WhatsApp a Mercedes Expósito, escribe unha segunda parte que sea das feministas, non sei, de que xeración, das boomers ou anteriores a as straight wives, ¿no? É dicir, outra vez, el modelo de pin-up, que era un modelo, recordades, de muller sexualizada, pero que se utiliza para introducir as mulleres otra vez nos fogares, fundamentalmente en Estados Unidos, despois da Segunda Guerra Mundial, a través de todas as tecnoloxías que xa coñecemos, Anso do Fogar, as temos analizados, que as podemos ver en diferentes séculos. E unha cosa que analiza Mercedes no seu libro é como utilizaron todo, os xornais, os anuncios de perfumes, de electrodomésticos, cremas, todo o aparato de Hollywood, ¿no? Pues Marilyn, Brigitte Bardot, es decir, cómo analiza todo o que tenía en aquel momento para crear pues vamos a decir, ese imaginario. Bueno, non sei por que nos asustamos de que sean tiktokers e Instagram, porque a xente moza non va a estar lendo el periódico, o que vai a estar en as redes sociales, que onde están pues estas mulleres con esta nova bella forma de vida, por certo, facéndose millonarias, que moito del traballo asalariado lo criticarán, pero é unha forma claramente de vida. Por lo tanto, bueno, me parece moi interesante para pechar esta reflexión sobre María Xosé Queizán, como ela, cando nos dice, onde está a origen? Por qué? Por que esa explotación das mulleres? Verdade que non podemos decir que esa unha única razón, ni podemos analizarlo de forma unilateral, pero o espacio da familia e esa nunca resolta relación co político, ese espacio tan político, e lo vemos ahora coa extrema dereita, debe levarnos a pensar o necesario que hoxe non só reer María Xosé Queizán, que o é, que tens que facer, aos que non os fixerades, sino debatilo aquí, nas rúas, e volver a ter ese pulso feminista de creación de ideas e de debate social. As formas de vivir levan consigo as formas de pensar. Iso di María Xosé Queizán en Recuperemos as mans. Algo que repetirán todas as filósofas feministas, que dirán as epistemólogas, a nosa situación concreta será unha experiencia e esa experiencia establece os modelos de pensamento. Bueno, isto tendríamos que fiar fino e non temos tempo, pero quería leválo
hasta unha autora de referencia, hoxe como é Sara Ahmed, de claramente nos fala desto, é dicir, da necesidade de mudar esas formas de pensar, mudando as situacións concretas nas que nos relacionamos cos obxetos, coas persoas, nas que nos relacionamos na vida concreta. Con isto que quero decir? Que efectivamente é complexo darlle forma ao pensamento que emerxe do corpo. Pero, como ben decía a nosa María Xosé Queizán, estamos obligadas a pensarnos dende outro sitio. Así remata, e vou rematando o Recuperemos as mans. Cumpre que entremos na historia non para imitar o mal que está feito, nin para igualar o seu baremo, sino para facer unha sociedade a nosa medida. Isto que moitas agora interpretarades igual como un eco do feminismo da diferencia, podemos máis entendelo, tamén podríamos aí relacionalo, pero eu iría máis a como o feminismo foi mutando e nos leva ata pensadoras hoxe que nos din non. E que realmente a cuestión non era ser como, sino transformar a sociedade dende outro sitio, dende o sitio e as relacións materiais que establecíamos as mulleres, poñelas en valor, conceptualizalas de outra forma e transformar esa sociedade, que tantas veces nas rúas dixemos contra o capitalismo e contra o patriarcado, e tamén contra todos esos ideoloxicismos que non van ao cerne da cuestión, que son as relacións que se establecen no ámbito familiar. E aquí entraríamos temazos como maternidade, por exemplo, que xa non nos dá, efectivamente, xa non nos dá tempo, e que María Xosé nos deixa aí, se nos deixa para falar do tema, no CEDIF xa temos dado algúns debates dentro con nos mesmas, de, que é a maternidade? Pois é a contradición de nos mesmas, con nos mesmas e nos mesmas sempre contradictorias. E María Xosé o establece aí claramente, dice, é obligatoria, realmente podemos salir de aí, que momento a facemos por afecto, nos sentimos obligadas, é o noso ideal, é a base material para crear traballadores, para o Estado, para a revolución, para o que sexa. Parece que sempre perdemos. E xa, prometido remato, con un texto de Elena González, a que volvo a agradecer moitísimo ese traballo inmenso que fixo para a reedición deste libro. De verdad que é un traballón en tempos récord, Marga Masó non sabíamos, pero esta muller non durme, non hai fines de semana, non hai nada, correos a calquera hora. Moitísimas grazas, Elena. Sabemos que para ti era moi importante que estiveran aquí estos textos. Os textos están, aquí, a ver, non solamente a portada, hai texto, ves? Están aí os textos. Aí tedes, aí, o índice. Aí están os textos para que os disfrutemos todas, para o que pensemos. Eu simplemente quero rematar volvendo aí a importancia de cambiar o canon, de pensar dende outro sitio, de buscar outros conceptos, de que sempre sean conceptos en movimento e que podamos cambiálos, que ningún concepto se nos quede rígido, digamos, que non podemos movelo, non, que sería como algo excesivamente patriarcal. Dixo María Xosé antes que ela era unha activista, sin lugar a dúbidas, unha activista sempre, na rúa, nos bares, nas festas, coas amigas, pero eu se quería reivindicada como unha activista do pensar. E pecho con unha cita de Elena González. O ventre, o corpo inmenso da balea, a súa condición de mamífera inmemorial, convértea simbólicamente en espazo liberado, nun cuarto propio, que pode ser utilizado como espazo para definir a insolencia feminista, a renuncia á linguaxe do pai, a asunción da historia e tamén un lugar a partir do cal renunciar á reproducción obrigatoria e afirmarse no goce. E eu engadiría no pensar propio. Moitísimas grazas.
Ben, pois, despois desta charla tan interesante, logo teremos un coloquio a partir das 3 intervencións. Pois vai intervir Marga Doval, poeta, feminista, colaboradora desde moi cedo con María Xosé Queizán na Festa da Palabra Silenciada, esa revista que cada día cobra máis actualidade e que debería ser máis recuperable, como as nosas mans. Marga Doval tamén é poeta, eu a definiría como polígrafa. Fixo prácticamente de todo. Ademais é profesora nun instituto de aquí de Santiago e deixamos con ela porque vai situar un dos ensaios publicados no libro. Grazas. Sen que as bisagras de ferruxe en home, de cartonada facen no lo impida, emerxen pombas nos picasianos peitos da muller de andar. Das mulleres de Azos a espallar faíscas, das galegas de terra no ano 82, que levan, han levar e levaremos a creación matriz fora dos eidos, a xerminar polos cómaros de vida, nosa para nós que xa é beleza, de brincar en liberdade terra nosa, esparexer da brete maus curutos, berrar no alto coureis e carballeiras, de María Mariño o van e o peito frío, forza empuxa de ti e fala, falaremos por fin, amigas, dádeme a voz e as vosas mans delirios, recuperemos coas mans e coas palabras a historia de avanzar felicidade, que non a morte. Saindo do pozo a luz, luz pozo garza, ave de surcar riso paxaron a boca, levas de amor o canto e a palabra. Nosa será a terra, esta terra, porque amamos, e de séculos por nós, e en nós medran os froitos, recompensadas xa por flores gandadeiras, névedas sofridas da montaña fumos, de sentimentais paquiñas liberadas, agora ledas, Margarida Ledo, somos a parolar cun eu, cun intre, un insecto, de peregrinar un San Andrés vizoso, abriremos camiño, noia sendo longal de coñecer nas fontes como cervas o purísimo canto, Carmen Blanco, que levas penduradas dos cabelos belísimos mulleres de deixar na nosa lingua a vida, a forza rosaliana, a sabia femia que espiliremos do porteiro fora, María Xosé nas ondas, para escortardes, amigas, que xa estamos xuntas para sempre en carballeiras meigas, abalando das serras nun mencer de maio, eguas ceibes, sen curros, con pena de ánxeles e con acentos novos de cristal e Helena, e as que han de vir recuperando tempo até chegar ao mar, único límite da nova estación, onde as gaivotas fican sobre a pedra, as nosas, Xoana, e nos erguendo o bo derrubaremos torres de incomprensión, irmandiñas galegas, queridas nós. Ben, este é o primeiro poema publicado por María Xosé Queizán e está publicado no número 1 da Festa da Palabra Silenciada do ano 1983. Eu quería comezar con este poema antes de facer o que se debe, que é agradecer ao Consello da Cultura Galega e, en concreto, a sección que dirixe Carme Adán e aquí a súa presidenta, Rosario Álvarez. Para min é un orgullo, teño que dicilo hoxe, e que ademais que demostra que en algunhas cousas María Xosé Queizán afortunadamente se equivocou, nalgunhas. E foi porque María Xosé Queizán sempre defendeu que as mulleres deberían de abandonar os partidos políticos. E eu, aínda que non o creades, estou moi de acordo con ela. É unha das miñas contradicións, pero afortunadamente non o fixeron todas, e este feito desde os anos 80 ata agora é un orgullo porque temos, por exemplo, aquí a unha profesora da universidade que nos deu clase a moitas de nós, que é Rosario Álvarez,
aquí na cabeza do Consello da Cultura Galega. Temos a Carme Adán, compañeira de instituto, pois tamén aquí, e temos a alcaldesa de Santiago, que é Goretti San Martín Rei, que é a que eu lle debo persoalmente ter coñecido a María Xosé Queizán en persoa, porque no ano 85, cando aínda non se celebrara o Congreso de Rosalía, María Xosé Queizán viu falar a Facultade de Filoloxía, toda vestidiña ela de lila, guapísima, e Goretti San Martín ia tamén casi como é hoxe, tamén así, de lila. E foi un acto que nos deixou moi impresionadas. Goretti lembraba antes que ela mesma tamén quedara impresionada daquel acto. Eu xa non estaba tan impresionada, aínda que non a coñecía así persoalmente, ni nunca estivera con ela, porque o meu irmán foi un dos seus primeiros alumnos no Instituto do Porriño, onde foi dar clase. María Xosé Queizán, é certo, pertence á primeira xeración, a primeira promoción de profesores e profesoras en lingua galega. Aí está, pois, con Manolo Ferreiro, con Manolo Portas, con Paco Salinas, por exemplo, incluso comparten nomes dos seus netos. Por exemplo, Manolo Ferreiro ten un neto que se chama Aldán, como de María Xosé. Son cousas que pasan, non? Entón, eu quería lembrar isto da importancia que tivo para nós naquel momento e na importancia, porque falar de todo isto hoxe é como falar do principio dos tempos. Charo era unha rapaza moi nova dándonos clase, dábanos clase de lingua e literatura galega, perdón, de lingua galega, e hoxe está aquí. Pasaron moitos anos, non? Entón, eu o que quero agradecer da publicación deste libro, deste homenaxe, é que volvemos, en algún aspecto, aqueles anos. E que quero dicir con isto? Non é algo melancólico, nin da saudade, nin cousas desas, non. É simplemente unha chamada de atención. Cando leamos de novo, agora, nunha nova edición, Recuperemos as mans, evidencias, pois eu creo que o interesante da publicación deste libro, neste homenaxe, é que nos vai permitir establecer un diálogo con aquel tempo, e co tempo de hoxe, e, ademais, a parte de demostrarnos que as palabras e eses libros son moi necesarios e que hoxe teñen moita actualidade, porque hai algo que temos que recoñecer, e que o feminismo sempre ten que estar alerta, e sempre ten que estar cos ollos moi abertos, e volvemos vivir momentos complicados. E o mellor peores que os de antes, porque da mesma maneira que se avanza en melloras sociais e en sabedoría, a sabedoría tamén é a do mal e tamén se avanza aí. Entón, quería comezar por agradecer este texto novo, estas novas evidencias e novas recuperacións das mans, porque van ser novas, porque van ter lecturas novas, polo tanto van a estar situadas nun futuro. E iso tamén é de agradecer, porque aquela moza dos anos 80, de cando se publicaron estes libros, volve a estar á cabeza, acompañándonos nunha lectura actual. O sea, María Xosé Queizán vai seguir estando aí. É certo o que di, cando di que hoxe que a van ler as súas netas, non? Eu espero que a lean as súas netas, casi diría máis, sí, as súas netas, pero realmente as súas fillas tamén a lemos, porque se todas as escritoras galegas somos fillas de Rosalía de Castro, e iso é innegável, pois tamén, de alguna maneira, todas as escritoras do século XX somos fillas de María Xosé Queizán. E sin metáfora da metáfora, pois o mellor non acontecerían moitas cousas que aconteceron na poesía dos 90. E sen a Festa da Palabra silenciada, e aquí vai tamén para todas as persoas que estades aquí, que formastes parte desa Festa da Palabra, pois en todas vos tampouco existiría ese movimento poético que se pode chamar, que como unha espiral que vai e avanza e dá voltas, e que se alimenta e que sementa futuro, que foi o movimento da Festa da Palabra.
Quería empezar, e non teño ganas de ler vos o prólogo, porque xa poderedes ler no próximo libro, pero sí quería chamar a atención sobre algo que a min, aspectos que me gusta de alguna maneira reivindicar na obra de María Xosé, e é ese crear sororidade, ese crear grupo. Entón, é certo que María Xosé publica unha novela, e xa veredes o que pasa con esa novela, e o que se di sobre esa novela, que Ahora ya no buraco, non? Que ademais a publica cando volve de París, e nunca tampouco se lle dá moita importancia o papel que desenvolveu ela como introductora do novo román na literatura galega, porque ela era que traía os libros de Francia, igual que tamén trouxo unha vez, cando viña de Suiza, creo que era de Suiza, que viña e como viña así, con el na man, traía Mundo Obrero e non pasou nada. Ninguén se lle ocurría vixilar, era capaz de que, digamos, que o franquismo que había nos aeroportos non se fixase nela. Era unha sorte, non? Entón, quero reivindicar ese papel que tivo, por exemplo, para... Vamos a ver, que estou buscando onde o teño para non perderme un pouco, pero, bueno, aquí está. Dicía que quería reivindicar ese aspecto. María Xosé non estaba por nacenza, nin por lugar, a converterse no que foi, por unha banda. Ahora que falamos tanto dos neofalantes de galego, María Xosé é unha neofalante de galego. É a grande, ou seja, non é unha cousa de agora, xa existían os neofalantes e as neofalantes, menos mal que existían, porque senón non chegaríamos onde estamos, iso xa estaba aí, non? Pero aparte deso, tampouco estaba nin por o lugar onde lle tocou nacer, pero claro, ela foi topando atrancos, e ela molestaban os atrancos e ela pelexaba, e as cousas que non lle gustaban, pois non lle gustaban. Entón, a vida de María Xosé estaba claro desde aquel momento no que no seu colexio de Vigo lle puxeron un 0 en piedade por levar un vestido que se consideraba de escote, palabra maior, palabra de honor, demasiado escotado. E era o vestido que a súa nai, era o vestido de María Xosé Queizán da primeira comunión, que se acabou convertendo no da Dama das Camelias. Entón, está claro que María Xosé Quizán estaba pronosticada a ser moitas cousas das que despois foi. Ben, non podía pasarnos pola cabeza que a súa condición de galegofalante convencida, a súa conversión ao nacionalismo, nin a súa etapa de nai soa e universitaria. Sempre me contaba, cando chegaba aquí cos seus 600, que entraba auga e tiña que sacar a caldeiros a auga dos 600, e así viña desde Vigo. Poido estudar porque gracias a un crédito de honra concedido pola Caixa de Aforros de Vigo, cando ainda existían estas cousas, e tamén a Caixa de Aforros de Vigo. Bueno, isto foi o que lle permitiu rematar. Tampouco nos podía pasar pola cabeza que todos, cada un dos seus pasos, seguisen o trazo do seu feminismo, que cuestionou e segue a cuestionar o patriarcado desde a razón, que, como ela lle gusta dicir, e coa ciencia como aliada. Tampouco ninguén esperaba, iso sí, porque iso recoñéceno os compañeiros de Vigo, sobre todo os compañeiros, son os que máis o recoñecen porque probablemente eran os que menos o esperaban, que a revista que dirixiu durante 30 anos, desde 1983 até 2013, a Festa da Palabra Silenciada, potenciada desde a FIGA, Feministas Independentes Galegas, que convocou a todas as escritoras, mulleres de diferentes idades, condicións literarias, que promoveu un diálogo artístico transversal, que perdera do seu nome o adxetivo silenciada. Foi a maneira pública e moi intelixente de recoñecer a existencia dese espacio propio de lectura. Escrita e pensamento é o apoderamento da presenza da muller na cultura, unha festa da palabra.
Vela aí a súa subversión, cando se crea comunidade para ler as literatas e dirixir unha colección de obras feministas da literatura universal traducidas ao galego, para falar doutras maneiras de gozar do corpo, de liberar a sexualidade do coito e a muller do seu papel reproductor por natureza. Sororidade para falar de lesbianismo, desexo vivo contra o idadismo, por iso escribe en 1994 en Fora de min o poema O Caduco, que remata co verso Deixeme namorar cando vella e que debemos de lembrar como bandeira. Contra todo, o que dela se podía agarzar, que quizán é unha autora que cultiva todos os xéneros literarios, xo dixen, e xa se dixo aquí. Mesmo escribiu guións cinematográficos, foron premiados 2 deles, e están perdidos, non se atopan, e inéditos. Por iso me gusta chamarlle a polígrafa das travesas, que recoñeceu moito o valor do polígrafo de Trasalba, pero ela tamén é unha parte. Que nunca a trataron como tal, porque María Xosé Queizán, na súa obra, é tamén como as mulleres. As mulleres nunca nos tratan por enteiros, vannos cortando en anaquiños, ou temos os ollos fermosos, ou as mans. Pois a María Xosé Queizán vían, ás veces, un algo da súa poesía, outras veces un algo do último libro, sempre para falar do último que dixera. O que si é certo, sempre tamén hai que reivindicar, porque non están escritos, non están publicados, non están recollidos e son fundamentais os artigos de María Xosé Queizán. A súa escrita xornalística. Non sei se hai aquí alguén de Vigo, pero eu agora, por exemplo, estou lembrando un artigo de María Xosé Queizán que, bueno, si as simonas teñen que acordarse disto. Moitos falamos, moito se criticou a María Xosé Queizán pola escrita daquele artigo sobre a película que todo o mundo consideraba que era moi feminista, O mundo de Antonia. Lembrades aquela película? O mundo de Antonia, bueno, pois María Xosé Queizán decía que de feminista, nada, que era condenar as mulleres á maternidade, non? E eu agora, claro, eu doulle a razón totalmente, non? Agora non me parece feminista, pero claro, naquel momento, unha película na que todas as protagonistas eran mulleres e tiñan os papéis máis importantes e había unha visión tamén desde o punto da muller, pois claro, algo de feminista tamén tiña, non? Hai que dicilo, non? Entón, os artigos de María Xosé Queizán no Faro de Vigo, na Voz de Galicia, non pasaban desapercibidos. E, sobre todo, non pasaban desapercibidos para ela, que moitas veces chegaba a casa, e como había contestadores automáticos, tiña que aguantar as mensaxes que lle deixaban bastantes energúmenos, con insultos, etcétera, etcétera. O sea, digamos que levantaban paixóns os seus artigos, vale? E aí queda. Entón, María Xosé escribe A orella no buraco, pasa o que pasa con esa novela, iso xa miraredes, e o que quero é convidarvos a que leades a obra de María Xosé Queizán, é fundamental. Moito tardou en volver a publicar Matrimonio, Nacemento e crianza de dúas criaturas, Separación, pola que, por suposto, foi socialmente reprobada, todo isto por medio até que manda o primeiro artigo a revista Triunfo, que escribe A noite de San Xoán de 1974. O sea, a noite de San Xoán para María Xosé Queizán sempre foi moi importante. Que se vai a publicar algo máis, un mes máis tarde, e que ten ese título que é Por que es barroca la literatura gallega. Está publicado na revista Triunfo. Podedes atopar estes artigos pola rede. Non teñen desperdicio. Volve publicar outro volve publicar varios, non? Pero todos teñen algo, todos nos din algo e en todos se meten camisas de 11 varas en que a xente o saiba, non? Por exemplo, publica un que se titula Se cumplen 25 años de la muerte de Castelao. E reproduce en galego palabras do homenaxeado, e están aí na revista Triunfo, nunha revista de Madrid, e ali están, coñecíana como La Gallega. Isto comentou tamén Javier Alfaya, que tamén escribía naquela altura na revista Triunfo, e eran moi esperados os artigos de María Xosé, por iso os publicaban, vale?
Non hai estudo sobre o xornalismo de María Xosé. Tamén ela comezou, realmente iría para xornalista, María Xosé, se tivese tido, digamos que pouco lle faltou, se tivese marchado a estudar, pero marchou a Francia, a París, e non para vir convertida en profesora de francés, que era o que se esperaba dela, senón para traernos o Novo Román e unha novela case escrita, non? Pero xa ao finais da década dos 50, María Xosé Quizán comezou a colaborar con El Pueblo Gallego e facía entrevistas. E un dos entrevistados foi Roberto González Pastoriza. Por favor, busquen este nome e vexan como María Xosé Quizán vai xusto a buscar esta persoa para entrevistalo. E é moi interesante porque con el, que era un membro do Partido Galeguista, que coñecera o seu pai e que coñecera Castelao e coñecera a todos os do Partido Galeguista, falou da muller ante a lei. E isto era nos anos 50. Ben, é moi necesario estudar os artigos de María Xosé. Foi columnista na Voz de Galicia, comezou a colaborar a partir de 1999 con columnas como Arrentes da Terra, Tirar do Fío, e tamén no Faro de Vigo, na Nosa Terra e na Praza Pública. Pero hai algo que sí quero tamén lembrar, porque isto sí que foi moi importante, e tamén é moi novo naquela altura. E ás veces hai cousas que facemos hoxe que nos parecen impresionantes porque creamos colectivos onde publican moitas mulleres. Bueno, isto xa o fixeron elas antes. Ademais das colaboracións asinadas por María Xosé Quizán, ela conseguiu chegar a un acordo con Francisco Pillado Rivadulla, director de La Voz de Galicia, para publicar nun espacio que levaba o nome de Lilith, artigos feministas de Figa. Casi durante 3 anos até 1992. Diferentes autoras participaban deste espazo. Creo que por aquí, pola sala, anda algunha delas. Este feito insólito no xornalismo galego non mereceu ningunha atención até agora, tampouco. Ou seja que, por favor, a poñérmonos as pilas as persoas que diriximos teses, as persoas que estamos en facultades, as persoas que damos aulas nos institutos para que se lean as obras, porque as obras son moi importantes. Entón, repito que celebro este acto. Vou falar algo máis, non sei canto tempo me queda, decídeme, por favor, porque non sei se me queda. 5 minutos, vaya por Dios. Bueno, pois nada, ela dialoga moito cos diferentes xéneros, non? Claro, coñecemos a María Xosé Quizán, narradora. Hai unha novela de María Xosé que non me gusta, pero que aparte non me gustou desde o principio. Presentei, ya tiven que presentar, e tiven que decir que non me gustaba, ela xo sabe. É esa novela que ten o seu punto a fresca rosa. E onte, pola tarde, me conta do lista que foras, María Xosé. Adiantácheste a actualidade, porque esta novela conta historia, conta moitas historias, non? Pero hai unha que é dunha persoa bastante necia, que é un home que é xinecólogo, non? Entón, el quere, pois, na súa clínica, quere, co seu semen, pois, deixar preñadas a todas as mulleres, non? Entón, onte estaba escuitando unha noticia sobre a obsesión que ten Elon Musk en ter criaturiñas, non? Entón, eu dixen, mira, este personaxe está tomado da obra de María Xosé Quizán, nin que así fose, non? Entón, aí queda. Eu creo que María Xosé nos adiantou moitísimas cousas. Podería sinalar moitas delas. Vou lervos algún poema máis. En concreto, vou vos ler un poema que é difícil, porque, claro, cando se publicou a obra poética de María Xosé Quizán foi no ano 2004, pero que despois, no 2007, volveu sair un libro que pasa bastante desapercibido, e é unha pena. Entre as cousas que me dixo, ti ainda non me viches a min escribir como un home. Eu dixo, como? Sí, como un home, non, digamos cousas de homes. E claro, era cólera, non?
Porque este é un libro de memoria histórica. Este é un libro das vivencias dos anos 70. Aquí están as encrobas, aquí está o extraperlo, aquí está o cárcere, aquí está todo. E aquí hai un poema maravilloso co que eu quero reivindicar tamén a retranca de Queizán. Chámase Amar a Che Guevara. Non está introducido nun libro que hai sobre o Che Guevara na literatura galega. Este falta, vale. Amar a Che Guevara. As fotos do Che Guevara invaden a miña casa. Na cociña, no baño, o Che vixía cada movimento burgués. Que obsesión, macho, din os camaradas. O teu é fascinación ideolóxica. Calo non digo, que o Che é o amor da miña muller. Íspese cada mañá ante o boller de ollos sedutores e entra na ducha acompañada, ansiedad de tenerte en mis brazos. Sobe con ela serra e veste como un papagayo para facerse ver. Vai de estrela roxa pinchada na súa boina, segue o polo monte cargándolle o fusil, préndelle o puro, aspirando o aroma do seu nariz, sensual como flores carnívoras. Trago fume amargo na súa boca, bebendo a revolución beixo a beixo. Entre orquídeas silvestres, escoita engaiolada a cadencia rioplatense. Nas arengas de loita doces, mesmo co machete alzado guerrilleiro. 12 mesmo cando tira a matar. Lume insurrecto de esperma. A miña muller debece polo seu fusil. Recibe o lume en chafarises tenros, a ollada sedutora como unha posta de sol. Oh, Che, bambú, que torce non creva, como me gustas. Cisma a miña muller ollando os postes. Xa podes falar de odio, imperialismo, guerrilleiro, que a min sabes, mi mel. Beberei ata vitoria sempre na túa boca, nesta guerra inevitável de corpos, na revolución da carne, a vitoria sempre miña. Impetuoso eu, palmeira, entro na selva de sabas e de follas lascivas a noite. Saboreo os froitos sustanciosos dos peitos, veixo a súa vulva húmida dos bosques. Os seus gritos acordan exóticos paxaros e os nosos corpos entran no combate onde se morre de prazer, cando sustitúo o Che no leito. Ben, por favor, profesoras, profesores de ensino secundario, a Pedra Figueira. O segredo da Pedra Figueira é un libro necesario, un libro no que se fala da importancia que ten a vida fronte ás crenzas e a quedar fechadas guardándonos sei que segredos. Aí está María Xosé Queizán, que da mesma maneira que falaba todo en feminino, no Instituto do Porriño tamén crea un personaxe feminino que se chama Lazo. Ben, máis adiante temos que recuperar Amor de Tango. Temos que recuperar e valorar o que significou a escrita da semellanza no seu momento. O que significou Amantia. Quen é Prisciliano e como foi recreado María Xosé frente ao resto, recreando así outro Prisciliano diferente, desde Buñuel até a actualidade. Temos que volver a ler toda a súa obra, a poesía, o ensaio e, sobre todo, as súas memorias, que desgraciadamente non se falou moito delas. Non é porque teñan 800 páxinas, é que teñen algunhas desas 800 páxinas son moi claras. Entón é necesario, e nada máis.
Preciso... estaba buscándote coa vista. Está posto en PDF ou en PowerPoint? No, pero quero decir, con que o movo? Vale. Como o movo? Aí, con este clic. Vale, perfecto. Ben, grazas Marga, porque fixetes un percorrido vital e ademais pola obra de María Xosé Queizán, que nos situou moi ben nas necesidades e nos fixo lembrar moitas cousas. Por último, vai intervir Elena González, tamén de sobra coñecida, intelectual feminista, profesora na Universidade de Barcelona. É para nós, para as escritoras, para as que estudamos filoloxía, é a que nos ensinou a ler con perspectiva de xénero a literatura galega. Así que, como non vai a tamén situarnos con perspectiva a María Xosé Queizán no día de hoxe. Así que te la palabra e logo debateremos coas tres. Ben, como podedes imaginar, hoxe non é só un día moi emocionante, senón que eu estou en absoluto risco. Como falar de María Xosé Queizán diante de María Xosé Queizán, como utilizar o lugar da palabra no lugar da verdadeira palabra que nos convoca aquí, que é a María Xosé Queizán pensadora, que reivindicamos como unha das múltiples facetas dunha escritora, activista, cidadá, feminista. Podemos poñerlle moitas cousas porque en ningún só adxectivo pode caber por enteiro. Por iso temos moitas María Xosé Queizán que celebrar, non digo todos os 5 de febreiro, que era unha idea, non? Entón, cada 5 de febreiro celebramos unha. Porque é unha maneira de celebrarnos a nós mesmas, como se viu nas intervencións anteriores, particularmente no primeiro dos poemas que lía Marga. A María Xosé Queizán ten unha virtude que non teñen sempre as creadoras, os creadores en xeral, les creadores, que é a de defender a súa posición, defender a súa obra, pero levar canda elas tamén outras causas, outros nomes, outras xeracións. Precisamente por iso, porque as obras, detrás das obras hai vidas e detrás dos traballos hai vidas e corpos, quero agradecer en primeiro lugar á Comisión de Igualdade, o Centro de Documentación e Igualdade e Feminismos e en particular a Carme Adán e a Marían Mariño que este acto e este libro puidese chegar a bo termo. Pero se o libro na súa parte material é posible é porque Begoña Taxes e Andrea Ucha pasaron non sei cantas horas de traballo revisando cada coma, cada punto, cada vocal mal posta, cada incorrección que Elena González introducía no texto. Moitas grazas a Begoña e a Andrea, porque xa non precisan facer o Camiño de Santiago, xa chegaron directamente ao ceo. E moitas gracias a aquelas persoas que forman parte desta institución e que fan posible que esteamos sentadas aquí, que eu teña auga nun vaso limpo e non utilizado, ou que teñamos un programa, ou que a luz este aprendida, porque iso é recuperarmos as mans, porque para que algunhas podamos estar aquí falando precisamos do seu traballo, da súa colaboración e do seu bo facer. Sei que parece un agradecemento moi longo, pero creo que é necesario e coherente. Por que recuperar estes dous libros? Eu que era moi resistente sempre a estas cuestións do feminismo institucional, fun pouco e pouco caíndo engaiolada nas gadoupas amorosas de algunhas das responsables das comisións de igualdade desta institución, por citar entre outras, en primeiro lugar, a María Xosé Agra, que sempre me pagou cafés e incluso xantares para dedicar moito tempo a explicarme a importancia de
facernos cargo da historia, a importancia de facernos cargo da herencia, a importancia de recoñecermos as xenealoxías. Por iso, María Xosé Agra abre o prólogo, porque, en parte, esta recuperación de libros é debida a ela. Se ela non me levase por esos camiños, eu non tería se cadra insistido tanto en que o Consello tiña a obriga de recuperar 2 ensaios maiores, 2 textos de pensamento maiores, non só de feminismo, senón dun momento da historia de Galicia que non se pode entender sen o feminismo, onde o feminismo, tal como nos lo conta María Xosé Queizán, non é algo que vai por unha marxe, senón que está camiñando e lendo críticamente o que está pasando no seu presente. E tamén hai unha definición de independencia de Ana Romaní. Tiven a sorte de traballar con ela moito ano pasado, traducindo os seus poemas, porque cando cheguei a este poema, de repente pensei, este poema explícanos tamén como a palabra independencia nos anos do posfranquismo, no comezo da construcción digamos, do Estado democrático, a independencia significaba moitas cousas, moitas máis das que podemos pensar a través das novas dos xornais recentemente. Veño de Cataluña, entón, claro, sempre temos que pensar iso. Finalmente, querería insistir en que para min María Xosé Queizán sempre foi unha pensadora feminista rabuda. E eu sabía que rabuda, no mellor sentido, no sentido máis productivo de rabuda, alguén que non se conforma, alguén que ten unha visión do mundo. Vístelo... Non sei se tivestes ocasión de ler a entrevista que se publicou esta fin de semana que fixo Inma López Silva con María Xosé, e vedes que aí hai unha feminista rabuda que se mantén mirando críticamente o presente, que defende as súas ideas. Pois ben, María Xosé Queizán era unha feminista rabuda antes de que Sara Ahmed falase da feminist killjoy. Aí está. Unha das... Cando empezou o proceso de pensar a lectura destes 2 textos, de Recuperamos as mans, tiña sempre moi claro, e iso quero transmitírvolo, que, por unha banda, e falámoslo moito con Carme, con Marga, que foron aliadas moi necesarias nesta edición, falábamos moito de poñer en valor o que hai de pensadora en Queizán. Non sou unha escritora, non sou unha feminista, senón alguén que pensa o mundo coas ferramentas que nos dá a epistemoloxía feminista e que nos dá o activismo, que lle dá a ela o activismo. Cando pensaba isto, María Xosé, vaiche parecer moi sorprendente, pero eu pensaba, esta feminista é a que debuxa Seoane nas súas ilustracións. Lembraste que el te debuxaba exactamente como ves hoxe, cunha garabata. E era moito dicir, Ben, aquí nesta reedición retratamos só unha parte do pensamento de Queizán, porque ela ten unha obra magna. Acabamos de ver, digamos, sobre todo con especial detalle, o antes, non? Hai como unha sensación cando lemos, a veces incluso os nosos propios textos de cando éramos pequenas, hai unha sensación como que hai unha María Xosé Queizán antes de A muller en Galicia e logo outra, e en realidade hai un continuo. Só que as que traballamos no anatómico forense da crítica literaria e as que facemos historias de algunha maneira da literatura galega non soubemos ver esta continuidade. Ou sea, soubemos ver, pero non a plasmamos ben. O que temos en Recuperamos as mans e evidencias, en realidade, é o tránsito do nacionalismo independentista ao feminismo materialista, super presente aí as feministas materialistas francesas, Christine Delphi, Queizán está traéndonos de primeira man de Francia non só o Nouveau Roman, senón todos os debates que están tendo lugar en Francia neste momento. E desde aí, desde esa crítica aos posicionamentos do marxismo e do leninismo, e non esquezamos que detrás de toda a teoría hai sempre unha vida, e María Xosé Queizán pensa desde ese lugar, é dicir,
pensa os textos, pero pensa desde o corpo, pensa desde a experiencia propia, xa se dixo, pois desde ese feminismo materialista nos podemos ver como vai cara ao feminismo independente. Falar de feminismo independente significa reafirmarnos en que o pensamento se produce entre moitas tamén, en que hai moitos foros de discusión. Sen dúbida, hoxe nos congrega o nome de María Xosé Queizán, que sempre foi unha figura que soubo sinalar moi ben a súa singularidade, pero hai moitos outros nomes sumándose aos debates. Aquí aparecen, nesta reedición que facemos, aparecen Recuperemos as mans e máis evidencias, pero en realidade antes estivo A muller en Galicia, un libro que eu sempre pensei que fora a ilustración de Isaac Díaz Pardo imitando a Seoane, seila, pero en realidade é de Sexto Novas, supoño que de Farruco Sexto Novas, non? É unha desas cubertas inesquecibles, non? A muller en Galicia é o seu primeiro libro de ensaios, pero María Xosé en parte o repensa e reintrodúceo na súa obra posterior. Polo tanto, Recuperemos as mans e evidencias serán como os libros que marcaban mellor esta andaina desde o feminismo materialista cara ao feminismo independente. Pero logo segue, vale? E segue tomando diversas posicións. Aquí só están os primeiros libros de ensaio, de acordo? É dicir, aquí temos unha foto de María Xosé Nova, pero se hai algo que caracteriza a María Xosé é que revisa tamén o que ela mesma escribe. Isto nos coloca diante dunha intelectual extraordinariamente interesante, porque é bastante habitual dar por feito que xa tes escrito e non tocalo, sin embargo, ela necesita que os seus textos sigan dialogando co presente, sigan dialogando coas súas propias posicións. E isto faina aínda máis interesante. O primeiro libro da muller en Galicia escríbese baixo o signo da revolución. A actitude revolucionaria non era apenas un xesto, era moito máis, porque na práctica estábase todo o día na rúa, estábase todo o día falando. Ti falas do Instituto de Porriño e eu lembro o meu irmán falando de María Xosé Queizán en Coia en momentos de folgas do metal e de momentos onde a Queizán era a Queizán, non facía falta dicir nada máis, xa era como unha figura moi recoñecible relacionada coa reivindicación e coa loita, non? Pero o que diferencia esta actitude revolucionaria que nos propón o feminismo e que explica e pensa María Xosé Queizán é que é unha revolución que une o público e o privado, vale? Unha revolución que tamén engade o pensamento poscolonial. E isto para min é extraordinariamente importante, xa se dixo antes, non? Cando nos lemos historias do feminismo contemporáneo en Occidente, habitualmente o que facemos é calcar o manual da historia dos feminismos norteamericanos. Aquí, María Xosé Queizán xa pensaba a muller en plural, xa pensaba unha muller que era muller, traballadora, estaba oprimida como os negros, se o di ela, agora, mellor non o diríamos exactamente nestes termos, sabemos salvar a distancia temporal. Polo tanto, é unha muller que está moi atenta aos debates do seu tempo. Ela lía, debatía e con todo isto conseguía facer callar un pensamento extraordinariamente original. Lembro cando María Xosé viñeches unha vez á Universidade de Barcelona a unha sesión moi pequeniña onde nos falaches da túa poética. Naquel momento había unha estudante que ia traballar cos teus artigos, pero, en fin, a precariedade e a vida levou por outros camiños, a ver se encontramos outra estudante, estou de acordo contigo. Pois aquela vez que ti viñeches, lembrome que estaba unha das feministas históricas de Caladona, Mercé Otero, e Mercé Otero, rematar o acto, dixo, lembro ben, cando nos anos 70 e 80 viñan as feministas galegas, os actos, os encontros estatais, e nos quedábamos cos ollos abertos e decíamos que veñen, bueno, decían en catalán, que venen las gallegas, ¿no? Que veñen as galegas, porque de
detectaban esta forza, non? Esta forza que, ademais, en María Xosé Queizán é moi evidente, non? Incorporar a nación naquel momento era poñerse nunha situación bastante complexa, porque unha parte do feminismo, non vos esquezades, naquel momento pensaba que o feminismo só podía ser universalista e que o corte nacional non tiña lugar, é dicir, termar un pouco desa capacidade, dunha posición onde o suxeito do feminismo estaba marcado de maneira múltiple, tiña unha identidade múltiple, non? Agora é moi fácil pensalo, pero se cadra desde Braidotti ou desde o feminismo interseccional, pero non era tan doado naquel momento, non? Sobre a cuestión das mulleres e a escravitude xa falou con moita máis sabedoría Carme Adán, entón non vou incidir nesta cuestión, nin tampouco fai falta incidir moito en que ela pensa, en que María Xosé Queizán pensa desde a praxe, porque isto é moi importante. Durante os dous libros hai unha crítica ao idealismo feroz, mesmo o idealismo feminista. Ela remata o seu libro Evidencias dicindo, claro que é posible, pode ser reconfortante que as mulleres creen espazos só para mulleres, pero é necesario recuperar o espazo público, é necesario tomar parte tamén deses debates. Quizáis por iso María Xosé Queizán nos agalla algo que é un acontecemento na cultura galega e é efectivamente o vivir o galope. É a primeira escritora que escribe por extenso unha memoria completa da súa vida, só con isto xa sería suficiente, pero ademais sen deixar de explicar, de contarnos como ve os distintos sucesos que van pasando ao longo da súa vida, é dicir, manténdose de nova como unha feminista rabuda no sentido, insisto, máis productivo do termo. Ela toma partido dunha maneira moi clara na fenda entre feminismo independente e a dobre militancia das feministas nos partidos. Queizán utiliza un termo que desde as teorías de poder é moi recoñecible e considera que a dobre militancia fai que as feministas sexan asimiladas. Hannah Arendt se cadra ao final de todo isto. A veces, eu creo que era moi necesario ter dito isto, pero a veces se fai demasiada, como diría eu, demasiado fincapé nesta fractura como se fose insuperable, non? Eu creo que hai que velo como o signo dun momento onde ademais continuamente os grupos e os partidos políticos estaban repensando todo o que facían. En realidade, esta especie de cismas que eran moi importantes, se crearon, digamos, posicións, o que estaban era manifestando que o debate estaba extraordinariamente vivo. E aí, Queizán, insisto, era unha desas rabudiñas. Hai un documento que eu non quería deixar de rescatar, ainda que fose a través dun anaquiño, dunha cita, que é a intervención de Queizán nas segundas xornadas de feminismo independente, que foi unha absoluta festa que se organizou en Vigo, onde tamén houbo celebración, tamén San Xoán por aí andaba, onde ela explica que pasa coa situación da muller e a nación para todas as feministas independentes do Estado, vale? É dicir, para persoas que tiñan moi clara a súa posición feminista, pero isto da nación a mellor lles quedaba bastante lonxe. E ela intenta resolver o problema da nación como patria, non? Y ela di, nosotras las mujeres no podemos ser patriotas como ellos, reivindicar la patria es reivindicar el poder, patria, padre, patriarca, patrimonio, patriarcado, patrón, etc. La misma raíz lingüística para explicar la misma idea, el poder. Las organizaciones patrióticas, abertzales, etc., no pueden ser aceptadas por nuestra mentalidad, es evidente. Encantan este tipo de frases, ¿no? En plan, que aquí está, ¿no? Por eso usé siempre la palabra nación, que esa sí que la hacemos nosotras.
deixala aí. Pensa durante os dous libros moitas veces a cuestión da independencia. Independencia, insisto, é unha palabra cargada de significados neste momento. Boa parte do feminismo internacional utilizaba a palabra autonomía, pero María Xosé Gueizán sabía que estaba escribindo nun contexto determinado e ela mesma o di nos libros, é dicir, a situación da muller é como a situación de Galicia respecto do Estado. Non, autonomía significa dependencia, polo tanto, temos que pensar noutra orde de cousas. Eso pensa neste momento, non? Interésame moito o feito de que ele intenta facer paralelismos entre a situación das mulleres, da lingua e da nación, non? Que iso é tamén un paso adiante. Para min foi moi importante este tipo de paralelismos e grazas a isto pude facer parte da miña tese, ou seja, que moitas grazas, María Xosé, por ese agasallo. Debo vos parte da tese a ti e a Lupe Gómez que me deu o título. Bueno, deu-mo, roubei, utiliceina. A María Xosé Gueizán, bueno, desculpade porque a veces se descolocan os PowerPoints, a María Xosé Gueizán, a ousadía, o desafiar a orde, a caracteriza dunha maneira moi clara. Efectivamente, ela enxergou o camiño que as escritoras de hoxe transitamos, digamos, non? É dicir, aí hai un comezo moi recoñecible, non? Hai un comezo tamén nese feminismo dos anos 70 e 80. Se revisades os lemas da chamada cuarta onda feminista, veredes que se está a reivindicar moitas cousas que xa se plantearan, que xa se propuxeran nos anos 70 e 80. A diferenza está no impacto, na institucionalización e nas leis, porque houve un cambio moi importante, non? Pero xa estaba aí. Nun dos artigos contra o final de Evidencias, ela fala, María Xosé Gueizán reivindica o dereito ao corpo, non? E en realidade aí están contidas moitas das reivindicacións que vemos en Polonia, na Argentina, en Brasil, no Estado español, reivindicando o dereito ao aborto, non a violación, en fin, o dereito a amarnos como queiramos, etcétera, etcétera. Fala Gueizán de que a política feminista debe ser unha política da disidencia e explica moi ben, matiza moi ben porque ela fala de disidencia non de subversión e da discusión permanente. A súa obra dá fe desta discusión permanente. Para que poidades ver ao final un pouco, quería ter os retratos de cada momento, aí as lapelas de Recuperemos as mans, de Evidencias, a lapela da actual. Pasou o tempo, pero María Xosé Gueizán está perfectamente recoñecible, perfectamente rabuda, se non vos importa. Un par de cousas moi rápidas a remato. Algúns dos textos de Recuperemos as mans aparecen en Evidencias. Hai, digamos, unha pensadora que traballa co Leixaprén, digamos, non? Entón, hai dous capítulos de Recuperemos que volven a aparecer ao final de Evidencias e que nesta edición non se repiten porque non hai modificacións importantes, pero en todo caso está sinalado. Interésame moito algo que nos apuntan, sobre todo en Evidencias, é a cantidade de referencias bibliográficas as que a editora non puido atender. É dicir, naufraguei en encontrar moitas destas alusións que ela facía, aínda que Gueizán moitas veces nos vai dando a bibliografía ao pé. Está moi ben porque en realidade nos fala dun pensamento que sabe dixerir o que leu, pero para quen queirades facer o anatómico forense, aquí vos queda traballar o texto nunha close reading. Aquí tendes algunhas pegadas, pero foi imposible rastrear con exactitude todas as referencias. Se cadra tampouco é posible, como me recordaba María Mariño,
que é a sabia, é o fondo documental vivo do feminismo galego, a traducción anónima de textos teóricos, mais toda a circulación de textos a través da prensa fai que sexa moi difícil saber de onde saían algúns textos que se citaban. Quen vai saber? En todo caso, a fonte non é importante. O importante neste caso é como se utiliza, para que se utiliza e como isto calla nun pensamento que é tan original como internacional e nacional, ista se queredes, pero, sobre todo, nun pensamento extraordinariamente serio. Remata María Xosé Queizán falando da teoría da praxe, a partir de Epicuro pode pensar o saber vivir, o saber ser libres, ser felices, di que esa é a finalidade, e é moi fácil empatar, polo tanto, este libro con Festa da Palabra Silenciada, con outros libros que veñen despois. Este libro, María Xosé, quere ser o noso agasallo cos fondos e coa axuda do Consello da Cultura Galega, pero quere ser o noso agasallo polo teu cumpleanos. E o agasallo durará máis se todas nos a lemos. Grazas por escribilos. Como que irades? Falta amarga, non? Vamos ás cadeiras. Bueno, ¿qué? Estamos aquí. Habemos libro. Es que difícil saber lo que falas, sabes? É moi difícil saber lo que falar, Bueno, compis, venga. Que calor, por favor. Esto habría que sacarlo, ¿no? Ponga esta pela que quedó preciosa. En el fondo. Ben, pois, como prometíamos, imos facer agora un pequeno debate entre as tres persoas que interviñeron esta tarde. Creo que hai cuestións que poden ser susceptíveis de volver a comentar, incluso para que vos tamén poidades intervir. Eu, durante todas as vosas intervencións, estaba lembrando unha cousa que Marga seguro que lembra moito mellor que a min, porque dixo ela. Hai uns anos en Vigo, pois tal día como hoxe, creo que fora, celebráramos un aniversario sorpresa a María Xosé Queizán, pois non sei, que seríamos 300 mulleres ali, todas pois para celebrar o aniversario non só o aniversario da nosa amiga, senón o merecemento intelectual que tiña a nosa amiga despois de que acabades de nomear o xogo das cadeiras, aquel manifesto, aquela reivindicación que facíamos algunhas escritoras e intelectuais da literatura galega pola nosa propia entrada nunha academia chea de homes, e tiñamos a María Xosé Queizán como exemplo de quen debía estar e non estaba. Da outra academia. Claro. Da que queríamos. Exactamente. Entón, Marga Doval, ali, naquela homenaxe,
diante de todas, dixo unha frase que creo que hoxe podemos retomar, que María Xosé, esta é a túa academia. As mulleres que pensan a partir de ti, as mulleres que entendemos que ti és a nosa institución. Pero é verdade. Pois a frase era de Margado Val. Creo que se demostra que o pensamento de María Xosé Queizán tantos anos despois aínda segue a removernos, a presentarnos cuestións. Estades falando de dous ensaios que pertencen a unha época moi concreta e que compre entender nese contexto, nese contexto transicional, nese contexto no que aínda había tantos soños que parecía que se iban cumplir agora e que non se cumpliron prácticamente ningún, algúns non. E por iso é precisamente polo que vos quería preguntar, porque a partir desa entrevista que citaba Elena, sí que houve unhas cantas persoas que se dirixiron a min pensando que era moi novidosa esta reflexión de María Xosé Queizán sobre as mulleres nos partidos políticos. Claro, cando ela responde a esas preguntas, en realidade está sendo moi coherente con toda unha línea de pensamento que ven desde os anos 60 e 70, que ten que ver con ese disentir ou ser subversivas. As tres referistes vos de maneiras distintas a isto, entón quería retomar ese debate para que volvades sobre iso. Credes que esa idea que está en Recuperemos las mans e en Evidencias sobre entre aspas, a oportunidade perdida do feminismo nos partidos políticos, ou se realmente as mulleres nos partidos políticos perden o que sería o sentido feminista. Aquí algunhas de vos fixestes política, outras fixestes e marchastes. Non sei, pareceme que desas líneas matriciais do pensamento de Queizán é algo que aínda está moi presente e parecía que era só daquel momento. Polo menos iso me parece a min. Entón, non sei, que opinades? Venga, Marga, que es fácil. Bueno, eu xa dixen un poquinho antes, non? Que o Gallá que se equivocou un pouco, porque se temos unha alcaldesa en Santiago de Compostela é gracias ao traballo político. E ter a Goretti de alcaldesa non é ter calquera alcaldesa. É ter por exemplo, a Ana Pontón liderando un partido político como é o BNG, tampouco ter a calquera persoa, nin que este en calquera partido político. Entón, evidentemente, sí que hai cambios. E, de feito, eu sei que María Xosé Queizán se alegrou de que elas estean aí. E, bueno, ir a unha asamblea do BNG e que remate dicindo a revolución será feminista ou non será, tamén quere decir que hai un cambio. Por exemplo, ainda que se xa... E cando xa se cambian así certas frases, quere decir que un cambio hai. Hai, non? E, bueno, e polo menos hai o dereito a patear de outra maneira. E pois eu que sei. Pois a dicir públicamente, pois eu que sei, que a Menzo Prada non apoiou a Nevenca e apoiou o alcalde de Ponferrada. E hai que recordalo cada vez que ven a actuar a Santiago. É así. É así. Entón, por exemplo, hai estas cousas que antes non as sabía, era imposible, hai cambios. Hai cambios. Por exemplo, eu que era unha persoa que non estaba nada de acordo, e de verdade, porque agora, mellor, houve un debate que, ademais, no que estaba Luísa Villalta, no que estaba Xela Arias, que era o debate este de literatura feminista, literatura de muller, literatura participamos, non participamos, e que teña moito que ver, por exemplo, co debate das cotas nos partidos políticos. Se non existise eso, eu estaba en contra deso. Pero, despois dixen, non, ten que ser, non queda outra, porque senón non se chega arriba de ninguna maneira. Claro, a máis decían, claro, cotas, para despois ser como Margaret Thatcher. Non. Cotas para ser outra cousa. Claro, pero eso estaba aí, e tamén era un risco, é verdade. Podes interrompervos,
Sí, eu atopei a Marga. Eu creo que é moi importante, efectivamente, que as mulleres en política que sean líderes. Pero para que eso se dé, realmente tiña que haber moitas mulleres que deron esos debates, si dentro ou fora, si as cuotas, os debates das cuotas foron debates, bueno, para mí moi importantes, porque eu realmente cheguei a política polo feminismo, porque primeiro, coñecía o feminismo e dixo, pois non, pois eu me tengo que matricular, que era a militar, decía así, de broma, non, porque as mulleres teñen que participar, porque hai que participar e cambiar desde dentro. Eu pensaba que había que cambiar desde dentro, despois de escoitar a que dizan, lo entendía al revés, sabes? Pero, bueno, era efectivamente importante, non? Esa presencia, e eu creo que agora, non? Cando as mozas igual intentan ver estos debates que se daban e tamén van a ter esos debates. É dicir, os van a ter seguramente de outras formas de organización política, pero cada momento ten uns debates e uns contextos. Nos decíamos, se van a entender cousas cando se lean estes textos do feminismo galego. Porque a veces cando o comentábamos moito o tempo que estivemos intentando que este carro fora, cando vemos a historia do feminismo galego, dices, non, es que non sei como dicirlo, non podemos copiar miméticamente. Había outros debates, porque había outra situación, porque Galicia estaba en outra situación, e iso vemos na obra de Mercedes Queizán, o vemos nas pancartas que temos no Centro de Documentación de Igualdade de Feminismos, que levabades moitas de vos cando nos éramos pequenas, nas manifestacións, se levaban nas reivindicacións, nos panfletos, aí se veía cales eran os temas. Claro, coincidimos con outros temas que además é algo moi importante que reflexa María Xosé. Sí, a sociedade de clases, estamos falando do Occidente. O sea, que el concepto de familia, de reproducción e producción, sempre estamos en un espazo. É dicir, isto non é universalizable, porque se creíamos que non había unha esencia a mulleres, pois es que non hai. Seguramente non podemos ir a poñer como un cuño a todas as mulleres do planeta. É dicir, non, se teñen que entender en este parámetro. Eu creo que aí, a respecto aos partidos políticos, bueno, es moi complexo, non? Si es complexo estar cos que están mortos, imaginados con Marx, con Lenin, non te digo con os vivos. Vamos, son complicados. Pero, bueno, é que unha parte de como crear política sigue sendo moi complexo ese debate. Bueno, personalmente sabes que sempre defendín moitísimas cuotas, para mí foi moi importante dentro da miña organización o debate das cuotas porque sí que creo que hai que apoiar as compañeiras e que é a única fórmula, non? Porque senón é que pero eso, recoñezo que despois nos atopamos con sinsabores, porque as organizacións políticas, o mismo que decíamos antes da familia, es que reproducen, son transformadoras e reproductoras ao mesmo tempo, porque nadie está fora da súa propia ideoloxía, dos seus valores, pode estar revisando. E nós, en xeral, como foi María Xosé ao longo da tua obra e ti explicaches moi ben, solemos revisarnos. Os señores tienden con todo o cariño a revisarse menos, pero sí que é verdade que incluso o feito de que nos estemos plantexando o tema das cuotas hoxe é importante porque se deu ese camiño. Entón, podemos plantexarnos eso hoxe. E moitas modas poden decir, pero que era moi difícil, non? E despois estaba esa cosa de que te chamara muller cuota, que está bien, non? Está bien. Bueno, pasabas de ser muller florera a muller cuota. Tenías esas dos posibilidades. Estás aí por ser muller, claro. Non por ser un dinosaurio, non ser muller ou ser... Nunca estás por ser tal. E, de feito, cuidadito, que nas organizacións políticas, en moitas ocasións, os homens se perpetúan moitísimo e as mulleres son, en todas as organizacións de dereitas e de esquerdas, tende a tener unha variabilidade maior, porque, bueno, están por ser mulleres. O idadismo ataca máis as mulleres que os homens. Bueno, eso sí, eso claro. Eso que quede claro. O sea, mirade as organizacións políticas. A xente que leva anos nun cargo político sempre son máis os homens que as mulleres. Porque ellos maduran ben, home muller, que non tiene a menopausia. É unha inteligencia de verdade, hai cousas que están aí, hai debates que hai que volver a dar. O sea, en todas as organizacións políticas. Incluso algúns hai que dalos de novo, porque pensemos que vos erades novas en ese momento debando debate sobre a maternidade, pero o debate de que pasa coas mulleres do idadismo, claro, temos que volver a dar todo.
Claro, que pasa coas mulleres da menopausia, que pasa coas coas invisibilizadas, porque non son coa saúde, moitos deses, creo que son debates que nas políticas públicas se elevan de igualdade que de quería alguna Elena parte. dicir algo, Venga, Geli. Non, eu non podo falar porque eu non estou na mesma posición, non podo falar desde ese lugar, quero decir, pero sí quero dicir unha cousa. Eu non sei se é desexable ou non que haxa partidos feministas, pero sí que me parece moi importante que haxa grupos para pensar en calquera vía, vale? Onde as mulleres, os grupos que se sinten minorizados poidan pensar desde a súa experiencia, desde a súa posición, coas súas propias ferramentas, para poder cambiar a mirada hexemónica, a decir, a mirada, digamos, que nos ven por defecto, non? E a outra cousa que quería decir, para min é moi importante, o debate desde o feminismo independente contra as chamadas asimiladas, contra a dobre militancia, é o que permite que os partidos despois non teñan máis remedio que cambiar as súas políticas. É dicir, as políticas que se implantan a partir de, digamos, de comezos de século, son froito do traballo das asimiladas, sí, pero tamén moito, porque son as que cambian a maneira de pensar por completo e as que din que hai que actuar de outra maneira, que o feminismo independente. A él debemoslle moito, Polo tanto, non é calquera cousa. Non é calquera cousa. Sen ese, vou dicir esterco, porque eu veño do campo, pero sen este esterco non saían patacas. Eso está claro. No ámbito institucional, me refiro. Eu, lendo, cando volvín a reler o libro, atopei con unha frase que, desgraciadamente, é tan actual, porque cando María Xosé Queizán escribe, nos anos 80, Recuperemos as mans, creo que foi, non sei se en evidencia, creo que Recuperemos as mans, cando di a lingua galega tería que poñer no seu carné de identidade sus labores como a muller. Realmente, pois, hoxe estamos nunhas discusións e nun momento que hai que pretende que se volva a eso. Sí. Outra das cousas que quería retomar, das cousas que dixestes, dixo sobre todo Carme Adán, pero, creo que todas aludistes a iso. É unha dimensión particular, digamos, de María Xosé Queizán, que a bella idea feminista, non, de Beauvoir, de que o persoal é político, ela o leva a un lugar moito máis concreto, non? Un lugar onde reivindica o amor e onde reivindica a sororidade. Eu creo que ese vínculo que ela mesma decía antes, non? Coas netas. Eu creo que é algo relativamente atípico fronte ao que moitas veces poidamos pensar, non? Que é esa capacidade para decatarse de que incluso na diferenza de opinión está a necesidade de seguir xerando ese grupo feminista que o que lle vai dar continuidade a isto, non? E iso ten que ver tamén coa idea de nación. Eu creo que as que coñecemos a Queizán todas nos sentimos acollidas. Sempre nos rifou por algún motivo, sempre nos dixo que non éramos boas feministas de alguma maneira ou algo así, pero aí estaba a nosa aprendizaxe, non? De saber a partir dela e a partir dunha idea de verdadeiro maxisterio, non? Que é o que te sabe guiar e o que te sabe relacionar. Vos credes que as netas están aprendendo isto de Queizán? O colectivo? Sí. Eu Eu só sou moderadora, eu se só pregunto. Evidentemente, eu non veño aquí a un debate ao Consello da Cultura Galega a facer preguntas fáciles. Hai de todo. Eu creo que as netas... Hai as que votan a Vox tamén. Bueno, todas en certa medida, e tamén as fillas, estamos moi barnizadas por un individualismo que nos impregna. É dicir, o individualismo e unha pérdida do colectivo está presente en nós, nos partidos de esquerdas, incluso no propio feminismo. Eu creo que temos que ser conscientes de que o concepto de comunidade é algo que utilizamos,
pero que non a temos, o sea, que non temos tanta esa comunidade de afectos, que nos faltan debates, porque nos faltan debates. Bueno, igual o ni tan siquiera é un debate, pois estamos nos falando, vos non, é dicir, temos moitas cousas unidireccionais, e sí que nos falta, e eu creo que, pois, masas netas, creadas noutra cultura, moi domesticadas a, bueno, a poca asamblea e moito direccionismo. E María José, é verdad que sempre foi sincera, porque a cada unha das dos nos leu a lección, non me gusta nada como escribiste isto, porque non sei que. E iso igual tamén o estamos perdendo, esa sinceridade do verdadeiro magisterio, todo políticamente correcto. Pero, por outro lado, tamén, eu que sí que detecto nas mozas que nos leen a cartilla, bueno, tampouco lo vais a saber todo e moito menos, non? Están buscando sus formas de resistencia, sus formas de facer comunidade, de resistir a unha precariedade tamén bastante nas súas vidas bastante importante, bueno, tamén a unhas relacións, non? A unha violencia que sufren as mozas que mudou respecto a que sufrimos nós ou a xeración de Queizán. Eu creo que cada xeración ten que resolver as contradicións que expón no seu momento, non? E, nese sentido, as mozas non que vayan a ler, non quero pensar que estes sean libros para ler e para rezar como se fora a Biblia, todo o contrario. Son libros para citar as mozas ao momento que teñen, e elas terán que escribir os seus propios ou facer as súas propias vidas, que nos deixa Queizán son as ferramentas que ela pensou nese momento e que non son útiles para este momento. Entón, nin nos vivimos épocas tan de colectividade, nin as mozas xoses viven tanto individualismo. Eu creo que hai unha mistura e nós tamén temos que ver como están facendo elas comunidade e revisarnos a nós mesmas desde que posiciones individualistas a veces falamos do colectivo. Ben, eu falando de que sí que nos dicía, nos lía a cartella, pero tamén permite... Mira, podo facervos unha pregunta? Sí, pero espera, deixame decir que ti tamén permites que che leamos a cartilla. E iso non o fai moita xente. O sea, sempre a criticamos cando non nos gustaba algo e sempre yo dicíamos. Mira, bueno, eu sobre todo, porque eu digo as cousas así. Pero sempre, e sempre foi maravilloso. Pois mira, tes razón, así. E era falar, non? Non era o sentido así de criticar por criticar. Bueno, pero é certo que unha cosa que dixo o acolledora que Queizán foi sempre coas xeracións mozas, máis novas. E como te escoitaba cando decías, estou pensando isto, como ves? Sí. E te decía, no, sí, regular, bien, mal, pero sempre acolledora. Eso é un exercicio verdadeiramente... Pero doble. Sí, pero... Porque permitía que ti falases totalmente do que pensabas que non era o que pensaba ela, moitas veces, non? A verdade é que non encontrei repulsas. Non encontrei repulsa. E tamén por parte dos homes tampouco encontrei unha reacción moi forte. O mellor é que non tiñan argumentos. Pero bueno, mira, eu quería facervos unha pregunta. Eu estaba pensando, recapacitando sobre o tema do poder, porque as mulleres non temos poder e por moito que facemos, tomamos as rúas, pero carecemos de poder despois. E non, parece que non é unha cuestión que se fale agora, non sei. Vos que opinades? Aquí tedes a Queizán en estado puro. O poder refíreste a nivel institucional, económico, a este poder. O poder noso, o poder como mulleres, que nós nos empoderemos. Sí, que son cousas diferentes, claro. Sí, no, por eso cho preguntaba, ¿no? Porque simbólicamente hai mulleres, bueno, está hai unha delas ao teu lado, simbólicamente vanse conseguindo, pero tan a modo, por favor, que non van chegar nunca, non? Non vamos ter o dereito nin a ser malas xestoras, non? Claro, queremos reivindicar o dereito a ser malas xestoras, pero claro, se van tan pouco e pouco, de pinga en pinga, non hai xeito. Todas son excepcións e teñen que ser excepcionais, por tanto, non? Por que é difícil? Eu creo que o explicaba Carmen moi ben,
porque no capitalismo exacerbado no que vivimos, tardío pero exacerbado, o amor é un mecanismo de control clarísimo, o idealismo, a idealización, digamos, dos mundos que veñen están aí presentes. Non digo que todo o mundo, pero hai unha parte da xente nova, non todo o mundo é así, pero hai como unha sensación xeralizada de no future, non hai futuro, pero non no sentido punk, senón como de desconcerto e acomodo. Pero isto pode pasar tamén, é dicir, non podemos estar, eu veño de Cataluña, vale? Entón, sei moi ben que non podemos estar durante anos e anos na fervenza revolucionaria, porque non hai corpo que aguante, é difícil, pero isto pode vir, é dicir, o lóxico despois da emerxencia que aínda está medrando dos fascismos, bueno, se queredes da extrema dereita actual, ten que ser unha reacción brutal, non? E entón, parece que me estou alonxando das posicións de poder, pero non me alonxo, por qué? Porque hai toda unha, a sensación que eu teño, hai toda unha volta conservadorista, hai un regreso a outro lugar que trae unha forte corrección misóxina. E isto impide que nos empoderemos no día a día, de verdade. É dicir, o mellor, algunhas, por sorte, elas máis formadas, consiguen un bo posto económico, pero no rol familiar non se cambiou. O rol, a obriga da maternidade sigue estando aí. A obriga do coidado de quen coida as persoas que necesitan estar coidadas está aí. Iso está vinculado ao sistema público de coidados, é dicir... Por eso espero que Trump nos remexa e nos faga gobernos. Se me foi o... É que Claro. o poder está declinado en masculino. E esa é unha das contradicións. É dicir, o exercicio do poder é un exercicio moi patriarcal. Entón, nos estamos sempre pilladas, porque se cantos debates levamos a respecto de razón e emoción, sobre os vínculos, sobre a emoción, cantos debates contigo sobre que significa sororidade, que significa, bueno, moitas, que significa lesbianismo, que é a relación entre mulleres, que de feito, bueno, unha dos apartados que non tratamos en toda, porque non está presente nestes dos primeiros textos, que podemos intuir todo ese debate que va a haber, que hai no feminismo galego, entre o feminismo e o feminismo lesbiano, o lesbianismo feminista, que temos aí tamén todo para traballar. Bueno, para traballar en sentido de recuperar ou de poñer aquí a debate. Por tanto, o tema do poder é moi complexo, porque o poder é un exercicio. Non temos unha riqueza, bueno, ya veis, os chicos ricos, ¿quiénes son? ¿Dónde están ahora? Blancos. Temos un pouco poder económico, a presencia, estamos debatindo, nos preguntou Inma sobre os partidos políticos, pouca presencia nos aparatos das organizacións políticas a nivel mundial, mirade como son os líderes, e despois esa volta ao conservadurismo de o fogas tamén é importante. Na casa estades moi ben, entón, unha parte importante das mulleres, unha parte importante, cuántas veces abrimos as revistas e aparece, deixou, despois de unha carreira brillante, decidiu volver a... De vez en cando sale unhas reportaxes así, por qué? Ou aparecen, tenemos plataformas como Netflix, como todas... potenciando amor romántico, un ideal de familia típico, tipiquísimo burgués, aunque sea progre, es decir, toda esa parte psíquica, emocional de construcción da sociedade que ti denominas estructura psicoafectiva para a masculinidade, está de moda e está en auxe. Perdón, un momentiño. Hai unha cousa, hai unha frase fantástica, un sintagma fantástico de Queizán no libro, e cando fala da muller dentro da familia, e dis hasta a muller como estación de servizos afectivos. Pois aí está Netflix explicándonos eso. Mira, pero... Si, por exemplo, agora, as mulleres temos menos fillos, está claro, moitísimos menos,
Non é porque nos rebelemos canto co noso papel e porque queiramos dedicarnos a traballar e non estar cuidando criaturas. Non, é por problemas económicos. É dicir, non estamos emancipadas, non facemos o que queremos. Non somos nós as que decidimos. É algo evidente. Mira, eu quería falarche un poquinho do poder político, porque estes días vimos que hai certo poder que si se acadou. Porque, por exemplo, a min chamoume moita atención, claro, non me chamou tanto porque eu vivín ali, e sei o que significa Angela Merkel, pero que foi a que chamou a Alemanha e o seu partido a orde, a ver o que facedes, e a ver o que decides, e a ver con que estades xogando, con lume. E iso non o fixo ninguén máis. Fixo unha señora que foi, presidenta, canciller, e saiu chamando a atención. O sea, que certo poder político hai e certa importancia ten, aínda que sexa un poder simbólico. E carai, si foron importantes as súas palabras, Sí, a ver, un momentiño, é evidente que queredes falar vos, agora mesmo vos dou a palabra, por suposto. Simplemente quería ler aquí, porque chegou ao... debe ser o Twitter, non, do Consello da Cultura Galega ou ao streaming, un recado de Kathleen March, intelectual, feminista, profesora norteamericana, especialista en literatura galega, que di: parabéns a María Xosé e as participantes. Dende Maine estou a lembrar moitos momentos que lín, falei, estiven con María Xosé, que para min era a feminista galega, pono en mayúsculas, cando comezou todo. Valente muller. Agora, se vos parece ben, xa sei que vos seguiríades debatendo, pero hai moita xente que quere intervir antes de cinta adhesiva. Entón, está... A ver, madre mía... Que as fagan xuntas. Claro. Que poidan falar. Facemos así as tres que tiñades a má levantada, logo falades todas e logo contestan desde a mesa e xa está, pasades os micros. Eso sí. Parabéns, chicas. Que alegría. Parabéns. Hai algo en María Xosé Queizán que é único e é exemplarizante como tantas outras cousas, pero isto moi en especial, que é o seu acerto ao definir feitos sociais non inéditos, pero sí non ben nomeados. A min entusiasmame a María Xosé Queizán que fala do holocausto feminicida, que me parece unha das definicións máis potentes e menos utilizadas na nosa sociedade, no noso contexto. Somente es pensar na idea dun holocausto feminicida no decurso da historia da humanidade é tan potente que realmente debería estar hasta nos libros de texto. ¿Verdad? Pero creo que debíamos, eu desde logo utilizo moitísimo, sempre a cito a ela, pero me quedo coa gloria de ter recordado que esa definición existe. E isto vinculo con outro libro, como cheguei tarde, non sei se falaxe desde el, que para min foi clave, que foi a escrita da certeza. Entón, supoño que xa falaxe, disculpádeme, pero para min creo que é outro libro revisable, recuperable, actualísimo, e entón está aí a pensadora. E logo, de algunha conversación personal con ela, que vou descubrir que todas a ti vemos algunha vez, a ela o que lle gusta é que lle falen tamén de ela como poeta, non? E como novelista, non? E como actriz que foi, e como muller das artes, porque o mundo de María Xosé Queizán, a parte do pensamento, está cheo de arte, en todo, non? E simplemente poñer este pequeno punto sobre esta aí, neste acto que vos diría eu, tan xusto, tan fermoso e tan cálido, que agradezo eu personalmente como feminista moitísimo. Por aí, eu creo que é mellor que lles pase de lo micro a todas que interveñen.
Ben, Iria. a min pareceme moi interesante a reflexión que fixo María Xosé co tema do poder e eu creo que é algo que deberíamos volver a pensar no sentido de que non fai moito fixemos unha folga, as folgas por 8 de marzo, eu levo tamén moitos anos a pesar de ser un pouco máis nova no feminismo e acórdome cando en Vigo éramos cando en Vigo hai ruido? Sí. Cando en Vigo éramos poucas e de repente un ano fixemos unha folga, non fai moito e colapsamos Vigo por primeira vez na historia e ali estábamos todas. Ahora volvemos para atrás, pensamos no último 8 de marzo, xa non hubo folga, xa non hai nada, os medios de comunicación coparon o 8 de marzo, pero realmente nos perdimos incluso o poder do debate, que antes debatíamos, discutíamos e éramos capaces de enfrontarnos. Ahora vas a sitios e onde ves que no Twitter e onde en moitas redes sociais eles non teñen ningún problema en decir que non existe violencia vicaria, que non existen, o feminismo non é unha corrente de pensamento e cousas que nos dábamos por asumidas, en algún momento, non sei moi ben que pasou, si perdimos ese punto de decir non, imos seguir reivindicando, imos seguir estando aquí, porque non podemos perder o paso, porque eu discrepo profundamente de que o feminismo é algo transversal. Sinto, estou profundamente en contra. E discrepo tamén de que nos partidos políticos as comisións de mulleres teñen que ser mixtas. Discrepo tamén profundamente. Porque creo que nos temos que volver igual un pouco para atrás, volver con outras fórmulas, outros modos e algo, ou como queramos facelo agora coas redes sociais ou como sexa, pero sí recuperar un pouco o pulso do debate que eu creo que en algún momento o perdimos. Por ali, aquí esta persoa e logo encarna ali no fondo tamén. Pilar, sí. É que eu non sabía que solamente se había un debate entre vós, ou se solamente íbamos a debatirnos. Despois de Iria, sumábame un pouco tamén as palabras de Iria, bellas conocidas nos espacios do movimento feminista, e tamén con ela, que temos estado en Málaga de festa despois de unhas xornadas feministas con a súa compañera María Xosé Queizán. E eu aí sí que estou de acordo con ela. Cando falábamos do poder do espacio feminista. E aí sí que te facía unha puntulación, Marga. As mulleres que están no espacio feminista na política somos compañeras porque todas as demais feministas empurramos para que eso existira. Se non existe a posibilidade da independencia desde o feminismo para facer a subversión no debate político, non vamos a chegar a ter esa subversión, incluso militando no espacio político. Eu creo que sigue sendo esencial. Esencial non perder ese espacio propio inda que compartamos espacio político e inda que poda parecer como que é bello, pero non é bello, porque realmente, como dixo, só falta un pouco para que nos quiten todo o seu espacio. E o dixo Simón de Beauvoir, toda esa frase maravillosa que di Simón de Beauvoir e todas reproducimos, pero é real. A historia o demostra cada vez, é cíclica ou parecida ou elíptica. Entonces, si o feminismo perdeu parte do seu espacio no pensamento político actual, sobre todo, incluso dentro deso, penso que as lesbianas quedaron como no caixón desastre que non teñen nin sexualidade, en ningún caso, están olvidadas totalmente. Eso sí que é gravísimo. Por qué? Porque a muller como tal perdeu absolutamente espacio no poder político e temos que reivindicarnos todas e, sobre todo, non como excepcións, porque antes, por exemplo, nomeábamos compañeiras, as que todas vemos como brillantes, pero todas, incluso as anónimas, que fixeron posible todo eso, son brillantes para que chegaran, o sea, todas as que fixemos posibles para que en os Rosales exista unha moza nova como alcaldesa, para que exista a Goretti como alcaldesa, como que exista a compañera no Consello de Cultura Galega, todas elas son importantes, incluso en outras compañeras que non forman parte deses espacios políticos, que tamén son importantes. Entonces, a solidariedade é ver que desde eses espacios políticos diversos podemos confluir para que moitas mulleres teñan o poder político, o espacio feminista, sexa unha corrente especial, importante, para que o mundo se transforme. Senón, non vamos a ir a ningún lado. A verdade. Eu creo máis que nunca, o sea, máis que unhas, todas podemos facer as mans para que eso sexa posible. Eu que fervía, É que a mí me encanta a María Xosé Queizán, que é moi punky cando se ponga a falar. Pero non dixen outra cosa. Pero que hoxe en día
a muller que quere ser feminista e que se quere enganchar ten moitas máis posibilidades das que tiña antes, moitas máis. É dicir, é moito máis fácil, pode facer incluso dentro do seu traballo, de sitios máis próximos, un traballo feminista. Antes non podía facer iso. O feminismo ampliouse moito e isto é unha realidade, non? No, ten que escoitarse en stream moi lonxe, en Maine. María Xosé, eu quería darche as gracias por unha cuestión. O teu feminismo é un feminismo da alegría. Tú fuches feminista vivindo a vida. E iso nos alimentou a todas. E iso foi fundamental na nosa trayectoria. Fundamental, imprescindible e fundamental. A túa alegría, a túa vivencia, ser lercha. Esa palabra tan fermosa, ser lercha. Eso nos deu tanta vida a todas que non te podes imaginar. A todas, estivéramos onde estivéramos. Sempre, sempre ti estabas aí e abrías a boca. O comportamento humano nos axuda en certas cousas, pero eu non sei o comportamento humano de moitas feministas e de moitas mulleres que deixaron, e homes que deixaron a súa palabra e a súa impronta. Non sei como eran, non falei con eles, pero tamén me sirve, quero decir. Bueno, pero como vivimos contigo, tú nos sirves para eso. Porque eu quería traer aquí un tema, tú falas do poder, efectivamente neste momento a esfera do poder non está no poder político. O poder político é unha parte de poder, pero estamos vendo, o poder está en outros lugares. E é o poder económico do diñeiro, das finanzas e da tecnoloxía. E nesa carreira é verdad que as mulleres feministas están bastante lonxe. Ese é o poder hoxe. En segundo lugar, as mulleres que tuvemos algunha responsabilidade política en algún momento e que sabemos que o DOGA e o BOP son instrumentos revolucionarios que hai que utilizar en permanencia, porque é poñer o diñeiro ao servicio das persoas, eso que é a revolución tamén, sin esquecer a rúa, tamén é certo que chega un momento que nos cansamos. Os homes non se cansan nunca porque non teñen outra cousa que facer. E as mulleres, se o temos falado en moitas reunións, chega un momento que decimos, solo temos unha vida. Teño que ler, teño que ir ao cine, teño que bailar, me teño que divertir, teño que tomar un café e ser cariñosa con quen me interese. E eles non. E esa é a razón porque moitas, e o digo, tamén nun momento damos un paso atrás. Tamén porque sabemos que dar un paso atrás é importante para que outras den un paso adiante. Cousa que eles non saben nunca. E todo eso forma parte tamén, e acabo xa, María Xosé, da política feminista de actuación en todas as instancias. Eso tamén son exemplos. E, por último, e acabo, temos que construir liderazgos femeninos que se coñezan públicamente e universalmente. Temos que a todas as mulleres decirlle, en filosofía está esta, en químicas está esta, en medicina está esta, en economía está... Temos que falar de nosoutras e visibilizarnos e poñernos caras, nomes e apelidos, para que esteñamos presentes en todos lados. E logo, ollo, ca gran trampa dos coidados. Porque todo o mundo pode coidar, non é exclusivo noso. Gracias, María Xosé, por ser como eres. Bueno, eu creo que temos que ir rematando aquí porque temos agora unha actuación estupenda do grupo Cinta Adhesiva. Bueno, quería simplemente eu rematar con unha cousa que me parece que hai que dicir, que María Xosé Queizán sempre se queixa, e con moita razón, de ter sido silenciada, de que moitas das súas obras, efectivamente, e eu falabades antes, tiñan que ter xerado un debate que non xeraron, as súas memorias, xa para empezar, seguro que houve chamadas telefónicas, pero non abriron debate, porque eles saben que a forma máis interesante para evitar que teñamos voz é simplemente non falar de nós. Aquí, María Xosé, estamos tentando romper o silencio, porque o mereces, porque é o teu aniversario e porque sabemos que con só abrir a boca xa estamos facendo a revolución, que é o que ti nos ensinaches. Así que, moitas grazas. Por suposto, tes que ser a última. Isto parece que é como
como se me despediran, non? Tal cual, tal cual. Entón, eu quero decirvos que eu estou aquí, que ainda vou dar toda a guerra que poida, e que non me despido, que é bueno, que acepto que faledes, que sea un motivo para poder falar de cousas que é o que estades facendo. Moitas grazas, me parece interesantísimo todo isto, as cousas que saíron aquí e de que se falaron, e que, bueno, que aquí estamos e que vamos a seguir.